Benvidos a Pecho 3, temporada 5. Moi poucas certezas de que fósemos a chegar ata aquí, pero aquí estamos. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de adentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, adentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. David, Simón, que tal? Como estades? Pois con calor fai calor. Enfermo. Simón está enfermo. E farto. Tamén. Creo que farto é o que estaban os nosos ointes de que non gravásemos, non comentásemos nada por Twitter. A min escribiume alguén onte por WhatsApp, non vou dicir quen. Dixo, menos mal, xa era hora. Levadades... Cantos meses levamos de vacacións? Pois desde Casi maio. xuño. Xuño, pero... Sí, eu creo que gravamos xusto antes da Final Four, ¿no? Que fixemos un... Bueno, Pode non ser, sei. pode ser. 3 meses, 2 meses e pico. Bueno, ben Merecidas. Ben merecidas, E sobre todo que hai que cargar as pilas porque isto, non sei se vos destes conta, pero volve a ser un podcast de ACB. Wow. O sea, traballar menos, cobrar máis a partir de agora. Correcto. No, o último foi o 12 de maio. 3 meses. Bueno, Somos uns... Dirías que somos uns estafadores. Sí. Do podcast. sí. Vivimos de rentas, claramente. Home. Pero bueno, sí que é certo que bastante xente nos escribiu de que acaban as vacacións ou que. E eu creo que necesitábamos isto. O ano pasado foi intenso, moitos aways, moitas emocións. O mellor a resaca ainda se está quitando agora dese fin de semana de maio. E diría que probablemente foi a nosa tempada, creo que casi máis productiva, porque Con máis fixemos episodios seguro. 23 episodios, porque a primeira de LEP fixemos 19 ou así. E as anteriores non me acordo, pero Por aí tuvo que andar. máis entrevistas, máis ir á roda de prensa. Claro, é que as vacacións son moi merecidas. Máis contido. Xa está ben. E sobre todo que, ahora vamos comentar, ¿no? Pero eu creo que este verán houve moito alarmismo entre os diarios do Obra de non fichamos, o que fichamos non me gusta, cada mensaxe era prácticamente un contido negativo. E a nós, pois, gustounos o tema de, ao principio sí que empezamos comentando as renovacións, un pouco, pois, empezamos a mudar o noso Twitter de LEB a ACB, que ahora mesmo ainda está nun punto intermedio no que nos enteramos dos Está dous moi mundos. ben, agora guai. gústame. Porque se baixamos estamos preparados todavía para o salseo. Pero, no, creo que era importante ver a radiografía completa do equipo, ¿no? Non ir comentando sin saber, que eu creo que foi un pouco que... Sí, bueno, porque o que pasa sempre, final, ¿no? se te faltan fichas, é moi difícil valorar a completo o equipo. Claro, tú podes falar dun xogador en concreto, pero ao final é importante ver en que rol ven. E eu creo que, pues, diso toca falar, ¿no? Dos roles. De todo, das fichaxes, das renovacións, dos roles, un pouco como vemos todo, e agora sí que xa cunha radiografía completa da plantilla, en principio pechada. A priori. Sí, máis. Ata novembro, decembro que ficharemos. Ou que volve Lundqvist, Tamén. que hai que ver aí, pero bueno, deso falaremos. E queda por saber tamén, xa vou adiantando que non vamos a falar ahora diso, porque nos preguntaron nomes para a U22, porque é verdad que se sabe que este ano Obra vai ser o único equipo dos galegos e un dos 14 que van formar parte da Liga U22. É que é unha cousa extraña porque pensaba que o ano pasado dixeran como que iba a ser obligatorio participar na U22. Creo que en 2 anos dixeran que ia ser obligatorio. Entón entendo que o ano que ven, si siguen con esa idea, vai ser obrigatorio ou ao mellor se hai máis, porque de feito o ano pasado foron todos menos 3 equipos e este ano baixouse... Ah, sí, baixou... Creo que foi Baskonia, se non me equivoco. Sí, Baskonia baixouse, Leima... Leima nada, claro. E Andorra pode ser outro que non xogue. Xa non sei, miraron no seu momento. Pero bueno, se a Liga vai para adiante, pois o mellor obrigan. Ahora, no noso caso, sabemos que vamos participar, pero máis alá dun par de nomes que se vincularon por redes, non sabemos ninguna confirmación oficial.
E aí entra en xogo tamén, en principio, supoñemos a incorporación que houbo nos despachos de Roberto Anidos. Bueno, Benvido. Coñeceredelo moitos polo seu traballo en Piratas del Básquet, ¿no? Que, bueno, era un dos periodistas que cubría tanto obra como despois tamén iba a Estados Unidos por tema NBA, NCAA. Bueno, parece que ven a axudar na dirección deportiva. Entendemos que máis ou mellor nese mercado, ¿no? Buscando un pouco perfiles. Subdirector deportivo. Ben, eu entendo que responde un pouco tamén a idea de buscar novas promesas para poder xogar no 22, que ao mellor algunha, chegado o momento, poida cubrir un parche por algún problema físico ou que sexa no primeiro equipo. Entendo que esa idea do 22, pero habrá que esperar a confirmación oficial, non? Na roda de prensa que haya de valoración un pouco da tempada, da pretempada, do que se espera e un pouco cando teñamos nomes tamén. Entendemos que decían que o calendario salía este venres, se non hai novidades. Efectivamente, o calendario ACB. O calendario ACB, entón entendo que a semana que ven igual hai unha roda de prensa. Sí, porque debería... Porque os temas médicos e demais creo que empezan como a semana que ven. Os recoñecementos, os recoñecementos. Claro. Falta unha data oficial, ¿no? De inicio de pretempada. Temos datas dos partidos, máis ou menos, a priori, que despois os falaremos, pero, bueno, falta ese tuit de a pretempada comeza X día. E a partir de aí entendo que se terán un pouco máis de novas, pero, bueno, se vos parece, vamos coa plantilla que temos. Vale. Renovacións. Siguen Alex Barcelo. 7 xogadores. 7. Non sei se vos parecen moitos ou poucos, pero, bueno, en principio, dos xogadores do ano pasado, así por posición, quedámonos con Sergi Quintela, Alex Barcelo, Diogo Brito, Junior Barrueta, Alejandro Galán, Felipe dos Anxos e na recámara Ole Lundqvist, que en principio se fala de volta para final de ano, novembro, decembro. En principio recordamos que se lesionou o rotuliano, se non me equivoco, en decembro do ano pasado, ¿no? Pode ser, sí. Sí, contra o Oviedo, creo que fora en decembro, quéreme soar. Pero, bueno, sería a nosa ficha 13. Hai que dicir que Lundqvist en principio vai ser a ficha 13 e despois veremos en que nivel volve e como está indo o equipo. Supoño que é un comodín que nos guardamos por ter xa contrato firmado dende o ano de LEP. Non sei se vos parecen moitas, poucas, as que vos teríades feito en número de renovacións. A ver, analizando individualmente, creo que tanto Alex Barcelo como Diogo Brito, que igual podían ser algunhas das dúbidas que podería ter a priori, creo que o merecen polas tempadas que fixeron ou pola tempada que fixeron anteriormente. Creo que logo Sergi Quintela, Ule, Junior tiñan contrato. E aparte, Sergi... E Felipe, non? Sergi, Junior e Felipe son tres tipos que xa sabes que deron un rendimento correcto en... Eu creo que en baixan a LEP coa perspectiva, igual que está baixando xente a xogar con Gran Canaria, que a perspectiva é ou con isto, que a perspectiva é o ano que ven vou estar xogando en ACB. Sí. Entón, creo que hai tamén un pouco de ruido ao redor desto, porque me dame a sensación de que se está infravalorando o núcleo, digamos, duro de LEP, que non era, ou seja, quero recordar que perdemos 4 partidos. Correcto. E dos últimos 32. Exactamente. Entón, igual, quero dicir, que sí, que o nivel é diferente, obviamente, entre Liga Andesa, entre ACB e Lepor ou Primeira FEP. O nivel é diferente. Pero, coño, estás falando dun equipo que perdeu 2 partidos dos últimos 32. E un foi contra Ourense, despois os dous foron despois de 3 ou 4 partidos seguidos moi duros. Entón, bueno, cosa que en principio este ano non imos ter, porque non imos ter Copa España. Non imos ter Copa España, non imos ter... E algunha xornada intersemanal habrá, pero non é máis habitual. De feito, non hai BCL, non hai Europa. Claro, de feito, o que ia decir é que nos vai pasar o contrario. Vamos ter moitísimos equipos que si estén xogando Europa e teñen que combinar viaxes, etcétera, etcétera. Si arma de dobre filo, porque, bueno, cuidado, porque, claro, se está falando moito desto, pero xa temos visto moitos equipos durante bastante tempo que están xogando 2 competicións, non lle dá a plantilla e ao final acaban baixando. Tema Burgos fai 3 ou 4 anos, non? Sí, e é verdade que cada ano xogan máis equipos competición europea. De feito, este ano diríache que os que non xogan son Leima,
Obra, Andorra, Lleida. Andorra non xoga a competición europea? No, quedaron 15º, Bueno, que 16º, sei, pero pero igual... Burgos, Burgos sí. Burgos sí, xoga BCL, Eurocup. No, xoga BCL, creo. Previa, non? No. No, creo que no, creo A que xoga o Breo. A previa xoga o Breo. E despois Manresa, eu creo que hai alguén que se move de BCL Eurocup, pero e viceversa, creo. Non sei se Zaragoza, ou así. Pois fíxate, Zaragoza creo que este ano non xoga competición europea. No? No, Despois do descalabro do ano pasado. sí, pero de teño unha, Caixa Baixa. pero teño unha plantilla moi interesante. Mira, en España xogan Eurocup, Tenerife, Manresa e Burgos. Eurocup. E BCL xoga a previa Breo, efectivamente. E, 25-26, no, 26-27, 2026-2027. E eu creo que sigue xogando a Champions Bilbao, se non me equivoco. Mira, a BCL No, que están Unicaja. O Burgos, en principio, xoga a Eurocup. Eurocup, sí, o que decía. En Perdón. BCL están Unicaja, Bilbao, Murcia, Unicaja. Juventud, Sí. esos 4. A ver, a xente que non lles invitan a Euroliga, ao final acaban en Non BCL. invitan por licencias, entón, ao final. Bueno, Sí, que invita. sí, entre comillas. A Dubai sí que lle invitan. Entón son Valencia, Baskonia, Barça e Madrid en Euroliga, os 4 que acabo de nombrar en BCL, en Eurocup, bueno, máis a previa do Breo, o sea, 5, 9. Eurocup, Burgos, Tenerife e que dixen antes, e Manresa, 12. E non sei se alguén xoga a FIBA Champions Seguro. League 2026-27 participantes. Esto seguro. isto é para BCL. Non o sei, de momento non me sai nada, pero porque non é Champions League, é FIBA, que? Joder, estou acostumbrado a chamarlle competición de granjeros, pero pero así que non me vai é aparecer. Championship. O algo así. Bueno, sexa o que sexa, estamos falando de que hai Pon aí competición de granjeros. Está claro que nos está costando volver o ritmo de ACB, Sí, no, estamos pouco preparados. Este verano nin fora CB, estou totalmente... Estás completamente desconectado. Volvín, sabes que que Europe Cup, coño, FIBA José, Europe. sí, todos os días, cada 5 minutos. Mira, xa o teño. Xa teño tamén FIBA Europe Cup, perdón. Non xoga ninguén. Non hai ningún equipo español? No. Bueno, pois entonces estamos falando... É o que dixeches ti. Bueno, pois todos menos Zaragoza, Lleida, Andorra, Leima e Obra, 5 equipos. Sí. O sea, hai 13 equipos que poden xogar competición europea se se clasifica o Breo. O cal, nos equipos que están chamados ao mellor a estar un pouco en esa media tabla baixa, bueno, pode ser un arma de doble Burgos, por filo. exemplo. Sí, pero... Liada, O que? Acabo de preguntar a ella para que me listase todo e non sei que. E dime, bueno, e os equipos que non vai xogar son Zaragoza, Andorra, Lleida, Coruña, Girona e Granada. E yo, mira, perdona. O Granada corrixenlle e me dice, ai, mis disculpas. Perdón. Ponlle Non vos fiedes, non vos Ponlle fiedes. Granada abajo por fin. Descendió e juega en primeira FEP. Bueno, Outro xogador que non dixemos, dos que renovamos, non comentamos. Alejandro Galán. Galán. Que foi así medio, bueno, era duda, non? Un pouco. Para min é o que máis é o que xera dúdas, Pero bueno, Pero estamos tal vendo como o mercado está dos o mercado de cupos. pero vendo o mercado dos cupos e vendo que é certo que os que van a BCL necesitan 5 cupos, non? Sí. Por exemplo, a fichaxe de Vicedo por A mí ni siquiera que máis me Sí, parece chama a E atención. logo moita xente Os de partidos que lle vi o ano pasado moi xustiño, Casi Babu, Casibabu, claro, pero Casibabu ven para cubrir 2 meses. a priori, pero si te clasificas a BCL e necesitas 5 cupos, Mira, a mí No, porque volve Jordan Saco. que de cupo tamén. Bueno, pero podes ter un problema de lesión ou algo, mellor, non sei, hai que ver como lles empeza a tempada e todo isto. A mí de Galán o que me deixa relativamente tranquilo é que é un tipo que, sobre todo creo que Epi potencia eso, é consciente das súas virtudes e consciente das súas limitacións. Non fai cousas demasiado extrañas. Creo que pode apañar os minutiños correctos. A ver, a mí o que me chama un pouco máis atención é que
ao final é o único 4 puro da plantilla. Eso é certo. E iso é o mellor o que máis me preocupa, porque a min nun rol na que teñas un 4 claro titular e un xogador que pode facer un 3,5 ou un 4,5, creo que Galán, vale, pode valer para, que decir, non creo que este para xogar moitos minutos, sinceramente, en ACB, porque de feito víamos que incluso coa súa intensidade en leva a veces acababa físicamente moi valeiro, pois en ACB que ainda hai que dar un par de puntiños máis. Igual falaron con él e xa dixeron, mira, este verán Entras con Simón. No, pero pensa que tamén contra equipos grandes tamén as defensas van a ser máis tal. Bueno, depende do partido. Sí, é o que te decir, depende do moito momento de partido. tempada, do partido Sí. e todo o que eso. van facer é flotarlle moitísimo. Claro, No. a min por aí van. E eu entendo que as dúas. tire. Sí, home, claro. Tire, se fai o partido de contraparencia, perfecto. Tira A ver. na tabla. O tema do... Bueno, eso falamos despois. Iba a falar do noso 4-5. Sí, ahora vamos con eso. E despois, bueno, pues entendo de Barcelo e Brito as dúdas que poden xerar. Creo que Barcelo, ao final, merece probalo, non? Quero dicir, é un tío que deixa de estar xogando nun equipo de arriba, da primeira alemana, por vir contigo con idea de ascender e probar en ACB, máis alá de que ahora mismo é extra, que se siga explorando esa posibilidade de da doble nacionalidade e que deixe de contar como extra, que eu creo que sería moi favorable para a súa situación. Creo que unha aposta que falábamos, tipo Jaworski o ano pasado, e que había que facer. E eu creo que merece, non? Un tío que se, pues, como parafraseando a David, bájate a la Alep, neno, pues que se baixou a Alep. Creo que se merece probalo e, oye, vamos a ver se resulta. Se resulta e é capaz de trasladar o seu nivel a ACB, é un xogador moi aproveitable. Que deixa a dúdo físico únicamente. Eu non teño ninguna dúbida, Recordo fai 2 tempadas con quen salimos. Claro, Sempre fago o mesmo hai símil. tres. Son un pesado, hai 3 tempadas. Son un pesado e sempre fago o mesmo símil, pero é a realidade. Quero dicir, fai 3 tempadas salimos con Jordan e Howard a xogar, que era un tipo de extra, que era un tipo de físico similar, E que sempre, moitísimo máis limitado en moitas outras cousas. peor actitude, diría eu. Sobre todo. Sobre o sea, todo, para min, peor tirador, para mí, peor defensor. peor tirador. Sí, para mí sí. Distinto. O que demostrou para mí peor tirador. Moi distinto. O sea, moitísimo menos IQ o baloncesto. Eso sí. Eso sí, O sea, obviamente. dos xogadores máis burros que vindo Obradoiro. Máis alá de a nivel talento puro, non? Pareceme burrísimo, tío. O Sí, sea, era bastante. toma decisións. Eu creo que tamén lle collemos Barcelo nos manía. momentos en que tiña moita dous encima, o que sexa, tiña que tal, non esperaba el porque sí. Xa. Eu creo que ten Outro non era Barcelona capaz. está encontrando un rol moi marcado tamén con Epi, que eu por iso remarcaba o tema dos roles, porque creo que un equipo ou vai ser un equipo moi de roles. Moi de epi. Sí. No, bueno, Barcelo parecía que viña de estrellita e supo cando non tiña que selo, non selo. Sen ningún problema e sen ningún problema de actitud e vimos moitas veces non xogar el os momentos A min quentes do partido. déxame tranquilo que levou no ben, porque demostrou que era un home de equipo. Sí. A ver, ao final eu creo que Bueno, esa éramos unha plantilla de homes de equipo. é unha gran virtude de Epi, que eu creo que sí que é un adestrador capaz de convencer a todos os xogadores de que, mira, o equipo máis importante estes días vai ser este o teu rol, o mellor outro día toca outro, pero non o fago. Quero dicir, non é destos adestradores o que lles poidas coller manía de non me gustas, estás excluído, ou me gustas, por eso me cuesta máis excluirte, que diría Homer Simpson, ¿no? Pero eu imagínome este verán Todos estáis excluídos, excepto tú e tú. a vosotros que me cuesta máis excluiros. Creo que esa foi un pouco a conversación que puido ter este verán Epi con Spite, con Kravitz, con todo isto de me gustas, por eso me cuesta máis excluirte, pero entende que efectivamente, eu creo que a min dame tranquilidade que o núcleo duro que siga, é dicir, entendo que poida haber dudas de si son capaces de trasladar o seu nivel a ACB, a vez que a min deixaba moito máis tranquilo nun adestrador como Epi, coas súas manías, cos seus roles, co que lle costa incorporar os xogadores, non? Que sempre ese proceso de adaptación, de ten que entender un pouco todo o equipo, temos feita a metade. Vai haber 6 dos 12 xogadores que xa están en dinámica e poden incluir moito máis facilmente o resto. e que efectivamente, e sabes que mínimo tes para encaixar, con que encaixes 3-4 pezas máis, tes xa un núcleo de 9-10 xogadores que estás tranquilo, entre comillas, con eles e que sabes que van a facer o que pides, etc. Cosa que ao mellor non lle pode pasar a un equipo como Manresa, que pode ter unha pinta moi boa, pero é verdad que só ten un xogador que continúa do ano pasado, Ferran Basas. Entón, bueno, a mí pareceme complicado facer unha plantilla, bueno, máis que unha plantilla, facer un equipo
dende un xogador que continúe. Ao final, bueno, son moitas pezas a ensamblar e moito traballo por parte do adestrador ahora durante a pretempada. Que en riba... Sobre todo, o de seguir as mesmas pezas, ou con moitas das mesmas pezas, pode dar un plus a principio de temporada. Cando moitos equipos non carburan, e sacas aí 2 ou 3 partidos tal, que che poden dar un colchón para xogar máis tranquilo o resto de liga. Todo o mundo di que comezar ben a tempada é importante. Cando sale o calendario todo En isto? principio, O venres. venres. O venres. En principio. Si Estabas non hai- desconectado, Non pasa nada. Está todavía de vacacións, volvendo. Me xeron unha cousa un pouco tensa por WhatsApp. Bueno, e a outra, feo dúbida, eso, a outra dúbida era Diogo. Diogo, bueno, eu creo que merece a renovación. Eu creo que foi a máis A ver, unánime, a ¿no? duda era, sabendo que xa renovas a 2 escoltas, sabendo que renovas o teu aleiro, Claro, a pregunta aquí é: Renovamos queredes, demasiado. queredes falar de De todo. todo? Sí. Renovas a Diogo ou renovas a Leo? Vamos a falar do Claro, Leo por eso tamén. preguntaba se querías falar agora mesmo de eso. Sinceramente, creo que a renovación de Diogo e a de Leo non tiñan por que ser ou unha ou a outra. Bueno, Quero pero dicir, se vas xogar con Barcelo logo fichas a Agada, que é un escolta, por moito que non lo queran vender de base, é un escolta. aí está a dúda, quero dicir. Aquí pon escolta. Sí, no. Non, para min, a dúbida aí está. é que pongo en Diogo. En Diogo, escolta. En serio? Sí. En donde? De feito temos 1, 2, 3, 4, 5 escoltas. Vale. Porque Ole Lundvik tamén é escolta, ao parecer. Claro, como vou xogar entre 1 e 3, viro Claro, a media. puxaron. Pero en dos bases só temos a un. Solo hai un. Moi un. Claro, a ver, aí está o punto. O de Leo. Bueno, eu creo que foi o que... As maiores polémicas do verán están aí, non? O mellor as renovacións, si son moitas no escolta e aleiro, que ao final diste, bueno, quitando 2 posicións, que ao mellor sobrepoblamos un pouco o exterior, non? Realmente todo hacia o escolta, hacia xente que pode facer sobre todo 2, hai demasiado. É dicir, está claro que entre Agada, Quintela, Barcelo e Brito, uns vanse ter que repartir hacia o 3 e outros vanse ter que repartir hacia o 1 ou van xogar 10 minutos cada un, o cal sería moi raro. Pero eu creo que de Leo, bueno, tal e como se quedou a plantilla configurada, que ahora daremos todos os nomes, indo só a un base puro, chama máis atención que non se chegar a Por esa. eso digo que de renovar o mellor tiñas un base que sabes contrastado, que non está mal físicamente, que che pode dar que 15 minutos. 15 minutos pareceme moito, 10. 15 minutos. Iba un pouco afogado xa en primeira FP. Ben, pero xogaba 21. 15 minutos. Con rotacións máis curtas. Ou 12, 13 minutos. E podes parchear un rato con Quintela. A mí dame pena. Eu creo que el contaba con quedarse. De feito, é chamativo, no, que estemos a 5 de agosto e el non teña todavía pechado un contrato, no? Nos mellores xogadores da... Lin hoxe que anda pedindo moito. É un Rafa Villar 2. Sorpréndeme. O sea, a verdad, bueno, entendo que pedirá moito para irse a un equipo que non este cerca de aquí, porque eu creo que a súa prioridade era quedarse Claro. aquí. Sí, algo igual lle un día irse ao Cobo, así, sabes? Xa, pero bueno. Que está... Pero Cop... Sí, pero bueno, aquí aínda que non pedirá moitos cartos, que non o sei, o sea, aí descoñezo o tema de cifras, pero visto como se pechou a plantilla, a min dá má sensación de que tiña hueco. Claro, pero que faz? Claro, agora a pregunta é, millora a Agada, a Barcelo e a Brito? Porque Quintela, evidentemente, por tema cupo estamos noutro tema. Home, mellor, de base sí. Xogando de base sí. Xa, pero si se quedara Leo... Xogando de 2, non? A miña pregunta é, si se quedara Leo e non ven a Agada, ou ven a Agada, non renovaríades ou a Barcelo ou a Brito por traer a vos a Agada? A ver, por poñer un pouco en contexto, porque mellor a xente aquí estamos falando da Agada e Non sabe quen é. Agada ven de xogar en Lleida o ano pasado, un total de 16 minutos, É un moi bo defensor, polo que din, non? bo defensor, boa intensidade, 7,8 puntos, 2,7 rebotes, 2 asistencias. Quizá un escolta máis penetrador que tirador, non? Bastantes malos porcentaxes. É dicir, eu sí que vin bastantes partidos de Lleida esta tempada, foi dos equipos que máis a min gustan os equipos de Encuentra e vin bastantes partidos. Comezou como un tiro, a verdade que nos primeiros partidos dixen, buf, este tío xunto con Bateman vai facer un
E logo puxeron máis o un un pouco máis descolocado, non? Volveu mal da concentración coa selección, que creo que desde aí baixou moito a nivel confianza, sobre todo. É dicir, físicamente é un portento, creo que é Claro. un moi bo defensor. É que, a ver, estamos falando, vale, porque dis, joder, fixo moi bons partidos, pero estamos falando que no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nos 7 primeiros partidos, sempre máis de 10 puntos por partido. Claro, e remata 14, 18, 10, 16, 13, 18, 13. Logo baixa. Sí. Logo baixa un montón. Eu recordo eso, que, bueno, coincide con que Lleida comeza moi ben a tempada tamén, o sea, eu creo que estuvo un pouco da man, o cal quere dicir que cando é un xogador que funciona tamén lle dá moito equipo, que nese sentido creo que está moi ben, e eu para min sí que é moi bo defensor, ou ten moi boas características para poder defender, é un xogador moi físico, pode defender a calquera das 3 posicións exteriores prácticamente. Agora, non soubo entender moi ben o criterio arbitral na ACB. O sea, un xogador que se cargou de moitas faltas. Tamén esos 16 minutos eu creo que están moi condicionados polo número de faltas que se pode ver aquí. Pois mira, ten 3,1 de media. En 16 minutos son moitas faltas en xeral. E habrá varios que sexa porque fixo 5 e puido xogar menos minutos, seguramente. Pero recordo moitos partidos condicionados por problemas de falta. Dúas moi seguidas e ao final cando un xogador non colle ritmo, non colle confianza, pois aí entra un pouco a dúda. 27% en tiro de 3, que tampouco é, bueno, nada moi aragüeño para un... Bueno, tampouco para un necesitamos alguén con un porcentaxe. Tío, a ver, tes a Childress, tes a Barcelo, tes a Junior, tes a Diogo. Creo que Bueno, tiradores... Diego se tira como en Portugal, o cabrón. ¿Qué Diogo vamos a ter? Diogo selección 8 de 8 en triples. Claro, hai que ver. E Diogo é esa incógnita de como se vai adaptar á categoría, que nós xa falábamos ano pasado. Nos parece un xogador que sí se debería adaptar moi ben na maioría das súas facetas. Ahora, sabemos todos que en ACB tes un par de décimas menos de reacción, tanto en ataque como en defensa. Hai que ver con menos tempo como van esas porcentaxes de 3, que é o mellor a maior duda polo atasco que tuvo sobre todo na primeira metade da tempada pasada, non, Diogo? Que logo na segunda é outra cousa. E en Portugal, é Michael Jordan. Quero dicir, hai que hai que ver aí un pouco. Por eso... Bueno, teño camiseta. correcto. Buah, foto do episodio, igual. Pode ser. A esta con Guille. Sí, Veña, sí. sí, gústame. Bueno, o de Leo, pois aí quedou. E queda tamén... Bueno, ainda estamos a tempo de fichalo. Bueno, facer un contrato temporal ata que volva Lundqvist. Non era mala, No, claro que non era mala, pero visto o comunicado que fixo Leo de marcha Sí, na que... ahora está moi Logo complicado. borrou, non? Borrou, non? Igual estou Non o sei, non teño... Espérate, non é un tío que publique moito, por o cual é fácil de buscar, pero bueno, sí que publicou unha marcha, unha despedida, sobre todo dixo que polos afeccionados que non se merecían ese silencio e tal, pero a ver, leo este. Borrou a conta de Twitter, xa sería a hostia. Pues igual, sí. A ver, espérate, aquí teño a conta. Non borrou a conta. E non, aquí está. Vale, gracias, vale, perdón. Bueno, de feito, tarda uns días en pronunciarse. Pensado mucho si debía escribir algo o no, pero después de ver el cariño y el apoyo que he recibido, sentía que debía dedicaros unas palabras. Y básicamente, bueno, agradece un pouco a todos os aficionados, agradece a Epi, o corpo técnico, o sea, non parece que haya un problema aí, pero sí que sai como decepcionado do clube. Non menciona a parte de presidencia nin dirección deportiva, entendemos que por aí pode ir un pouco o dardo e ese resquemor que pudera ter na saída, na cal esperaba outro trato distinto, que ao mellor non se trata de seguir ou non, sino ao mellor foron as formas, ou, bueno, un pouco a situación que puido ter o ano pasado tamén o outro capitán, Álvaro Muñoz, cando se vai, ¿no? Que ao mellor a veces os tempos do mercado non se adaptan a eso, se esperou e ele esperaría que de primeira se lle puidera dicir si se contaba con el ou non e foise dando. A sensación que hai é que probablemente como quedou a plantilla ao final non é o que agardábamos polas declaracións de Héctor Galán a mediados de verán, cando se dicía que iremos a por 6 xogadores, porque despois das renovacións pois falábase de fichar a 2 bases, un exterior que sexa un 2-3 ou un 3-2, un 4,5, un 4 e un 5, que ao final non se fichan a 2 bases. É dicir, ao mellor sabendo que non ibas a topar, e é certo que aquí ao mellor entrou o problema dos cupos, no cal se esperaba un cupo para o base,
e acaba chegando, bueno, Alonso Faure, ¿no? Como cuarto cupo. Non sei. Eu creo que ao final hai negociacións por aí que se perden, que E que son non saen. moi complicadas e que logo os cupos escasean, están pedindo moitos cartos. Entón, claro, pois onde vas tirar? Estámoslo vendo non só no Obradoiro, hai moita xente como este o Jaume Lobo tamén, quen fichou outro? En donde? Non é de ou Lobaco que fichou a O de Lobaco é unha cosa extraña. Renovou, sonou como que iba a ir para Burgos, pero non se oficializou. Pero deixou o Oviedo, non? No, tú dis Cosials que se foi a segunda FEB. No. Que dis? Sí. A CB Prat. Que dis? Rarísimo. O sea, Para ascender. non sei, pero unha cosa moi extraña. O sea, nivel primeira FEB daba, joder. Totalmente. O sea, de feito, non sei, o do Oviedo este ano sería para comentar tamén o que lles pasou, porque a verdade, pobres, despois do temporadón do ano pasado, empezaron a desmantelar o equipo e entre eles a última hora, nos, con Faure, que cando xa, se hai problemas de cupos para a CB, non me quero imaginar para reconstruir un equipo. Que esa é outra cousa. É tan mellor Fabre que cheguren para... Sí. Tanto. Sí, Merece a pena. sí. O Mecheguren vai para a segunda FEP, non? Eso primeiro e Faure, bueno, vamos falar dos fichaxes. Veña, vamos dar xa os nomes e obviamos máis o tema Leo, porque eu creo que, bueno, non sabemos tampouco máis que tal. A min dame pena e creo que tal e como está a plantilla sí tiña un oco. A cambio de que, bueno, aí está o tema, que sería mellor non fichar a Gada ou non renovar a Brito ou a Barcelo. Aí está un pouco a dúbida. Vamos por posicións, non? Plantilla de 14. Plantilla 14 e a fazer descartes. Sí. Raúl Claro. Lobaco xogará en Ligandesa. En donde? En Burgos, está confirmado. Non está un principio de acordo con San Pablo Burgos. E iso puxo quen? Heraldo de Burgos, pero eu non vin a confirmación como tal. Creo que, bueno, o mellor comín eu, que tamén é... Claro, pero quero dicir que deixou Renovou en Oviedo. e logo deixou, non? Non vin tampouco, o sea, eu vin como que daban por feito, pero eu aquí na oficial non está todavía en San Pablo. O sea, sonou moito, pero ao final ficharon a Guerrero, renovaron a Almazán, Ciga Samar tamén, Dani Díez e Joaquín Tabado. O sea, hai 5 cupos en principio. Non sei que pasou aí. Claro, principio de acordo, pero si esta noticia dai varias semanas. Claro, Sí. E non se oficializou, o cal chama un pouco a atención, non sei. O mellor Oviedo coa pasta que entrou por Faure, que tamén estaba, creo que con contrato renovado, o mellor entrou a cláusula e meteulle máis pasta. E tirouse atrás eso. Non o sei. Aquí o poñen como que xa en zonadebasket.com como que está confirmado. Bueno, pues para mí, É Sergi García ou Zaragoza. sí, eso sí. Pero mira, en concreto, eu estou na página de Ligandesa e non está... Pero é xente, por exemplo, que tampouco fixo unha gran tempada, porque Sergi García tampouco que fixeron unha gran tempada. Non sei. Bueno, estuvo ben no final de tempada Casibao. Costaría parecido de base cupo. A min teríame válido. Como segundo... Non o quero nin en pintura. A min tamén, A min váleme. Igual que Lluís Costa me tería válido. Quero dicir, creo Claro, que... Lluís Costa, sí, máis. Bueno, creo que son dous xogadores que demostraron que no rol de segundo base sí vale. Non me gusta nada. Se permitiría probablemente ter un pouco máis de flexibilidade nos interiores, que a min é o maior problema que vexo. As descompensacións de plantilla están no 1 e no 4, ¿no? Sí. Bueno, vamos coas fichaxes, veña. Non! Quizáis un para min, dos pelotazos máis grandes do mercado, Brandon Childress, xogador que vende xogar esta última tempada en Turquía, no Bursaspor. moi boa pinta, Un trotamundos, o sea, un xogador que estuvo na NCAA 4 anos, con moi bons números, sobre todo nas dúas últimas tempadas, e de aí sai a Grecia, xoga en Estonia 2 anos e medio, vaise 2 anos a primeira alemana, e despois fai unha destas pretempadas en República Dominicana, que como fan todos os nosos xogadores últimamente, A gañar cartos. Lituania e Turquía, que sí é certo que os dous últimos anos en Bursaspor e Jonavos, que tamén, se non me equivoco, xogaba a competición europea, fai en Lituania 19,6 puntos, 3,5 asistencias, e este último ano en unha liga moi competitiva, ¿no?, como a turca, casi 15 puntos, 14,9 e 6,8 rebotes, con
6,8 asistencias. Perdón, 6,8 asistencias, perdón. Estaba sí. flipando. No. Sí, es ahora Fernando Zúbrige, este hombre. No, e, bueno, en Estonia chama moita atención que na última tempada mete 24,7 puntos, 7,1 asistencias en 29 minutos. O sea, é un xogador polo que está claro que pasa moito o balón, tanto para anotar... É que pode xogar moitos minutos. Sí, como para dirixir. De feito, as súas últimas tempadas, desde que sae o ano de Grecia, no? Que é o seu ano de rookie, pero desde 2020 son 31, 29, 29, 28, 26, 26 e 30 minutos. Vamos, que é un tipo que ven xogar 25 ou máis. Sí, por aí. Si se adapta ben a liga, esa é a idea. Eu creo que van por aí os É temas. un tipo, houve los vídeos de highlights, benditos highlights, que deixan claro como xoga un xogador. Obvio. Sempre poñen os Nunca posts, poñen as cousas malas. Non salen as pérdidas e tal. O xa la puxera bluffers Sí. highlight. No, pero chama atención que algo que é positivo, que parece que vai ser un tío moi difícil de defender o tiro por rápido que arma. Eu creo que é moi bo tirador a pés parados. O sea, que cando... E arma o tiro rapidísimo, eh? Sí, pero non polo que estiven vendo e lendo, así de xente que os seguiu algo máis canoso, obviamente, porque ao final vivimos de ver 10 minutos de highlights e ler varias análises de periodistas, que lle costa un pouco o tiro tras bote. O sea, non vai ser un super generador de tiro de tres, de bloqueo e tal. De feito, din, pode sufrir un pouco se lle pasan o bloqueo por detrás, ¿no? Como que xoga moi ben co corpo e genera moita ventaxa cun pivot Se lle que pasan- bloquee. que- Ahora, parece que os pivos que llevan a acompañar deberían ser tíos que poñan moi bons bloqueos. Que Son moi grandes, eh? Dous pivots con venenos. Sí. O sea, grandes Como lle gustan a Carlos, grandes, os grandes pivots. a lo ancho, sobre todo, eh? Claro, perfecto. Que son, Vaya más, mastodontes. que son máis fáciles de saltar que de rodear. Sobre todo un... A ver, eu creo que vai ser un xogador, a min, polo que lle vin, salvando as distancias, recórdame un pouco, en menos eléctrico, pero parecido, e non me gusta mentar aquí a esta persona. No, a la abuelas. por tabaco. No. Las abuelas. Pode ser. Pode ser un nivel parecido, ¿no? Estamos falando de en Alemania 17,2 puntos, casi 5 asistencias na primeira tempada en 27 minutos, son números semellantes, xogador que manexa moito balón e é capaz tanto de xerarse para él como para os seus compañeiros, e viña no mesmo rol no que veu Tobaco, de xogar moitísimos minutos, porque non me acordo quen era o base desa tempada funesta, Zurbriggen, Fer. efectivamente. E, bueno, e Paul Figueras. Pero, bueno, que viña a asumir moito a priori. Entón, bueno, eu creo que é unha fichaxe que se adapta ben nos pode dar moito. E ten que, non é que nos poida, que nos ten que dar moito, porque é o único base puro da plantilla. Sí. É tanto que nos ten que dar. Entón, bueno, é importante que canto antes veña. A priori, noticias positivas de Childress, sendo americano, non vai ir ás ventas. E iso Ben. lle vai dar máis tempo a Adaptación. traballar con el e todo. Despois falábamos de que lle vagada, máis alá de que, bueno, xa xogou, Xa falamos. sí, en Lleida, hai que dicir que tamén coñece o país, porque estuvo os seus 3 primeiros anos xogos en CB Prat e Melilla, en LEP, e despois tamén un trotamundos, tamén moitos anos por fora, chega en madurez total, o sea, 31 anos, ahora que lle vagada, a punto de cumplir 32, creo que é o ano no que ten que asentarse na Internacional liga. Sí. con... No, por no, aí, Nigeria. Con Nigeria. Con Nigeria. Que de feito, dous nigerianos que fichamos este ano, bastante Pues aí está, chamativo. por facer o team. Me la agarras con las manos. Claro, supoño que xa se coñecen. Los nigerianos. No. No, Ah. nos van a cancelar el podcast. Non creo. A estas alturas, espero que non. Sí, eu creo que xa, si non nos cancelaron, con esta me cancelan, xa malo será. Bueno, un pouco que dixéramos, non? Eu creo que como dous é un xogador aproveitable, como un hai que ver a súa adaptación. E eu aquí teño a miña dúda, depois xa falaremos, pero non teño moi claro que el vaya a ser o xogador que faga de un, aínda que a priori Igual más Sergi, ¿no? xusto. Eu creo que vai depender moito do que lle vexa Epi. Que ao final Epi en isto é un visionario, el dixo ya a Lundqvist que el vai ser un, entón hai que ver a quen convence este ano de que vai ser un. Pero creo que por aí van os A tiros. mí dá má sensación de que igual parcheas ata decembro, tiras un pouco de Sergi, que non o fixo mal, tiras un pouco de Agada. Agada, Tal. tal. Sergi xa foi un ACB tamén, en breve, algúns partidos. Fixo en algún momento. Sí. Vamos a deixalo aí. Ratos, sí. Bueno, ou hai non hai unha tempada que son os dous Sergis, os que son Sí. os bases Creo do que sí. equipo. E Eric. E Eric. Creo que sí.
Sí, non? Con Serie García, sí. Sí, pero bueno. É o ano que baixamos, nós, creo, non? Sí. Sí, xusto. Pois Non sei se fora por un tema de lesión tamén ou Sí, algo, sí. que creo que originalmente Foi non. circunstancial, pero... Claro, e que non estaba cómodo. Bueno, ao final, Sí, de A feito, min- xa sabemos que eles non baixaron por unha canasta. correcto. A min, o tema de vamos a empezar a parchear en posicións nas que un xogador non está excesivamente cómodo e, sobre todo, que vai ser máis difícil darlle minutos o 1 e o 2 porque hai moito onde repartir o 2. Bueno, hai que ver un pouco como sai e que lle ve Epi a Agada. Bien, chega despois outro vello coñecido da ACB, neste caso con máis experiencia xa na Liga, son 3 tempadas, Leo Meindl, ven como 3, en principio, para compartir o posto con Junio, sendo un xogador, para min, dramáticamente distinto a Junio, o cal está ben neste caso. Creo que complementa moi ben a posición. Coñecémolo de Fuenlabrada. O sea, xa non se negocia que Brito vai a xogar o 3. Eu creo que é o mellor con problema. Bueno, aquí é a miña fumada desde o ano pasado, que xa decíamos que nos víamos máis a Diogo como un 2 que como un 3. Agora, aquí vai estar o tema. Meindl, eu creo que é un xogador moito máis convertible que Barrueta, tanto o 2 como o 4. Non, quero dicir, hai xente que di, non, vai facer moitos minutos o 4. Sendo un xogador que non lle vexo o mellor un problema para adaptarse en certos momentos ao 4, é un moi bo reboteador, ten bastante corpo, é un xogador alto aparte, creo que son 2-0-2 ou así, queremos soar. 2-0-0 pon aquí. Bueno, vira outro día creo que poñía, pero bueno, dependerá un pouco da medición, pero bueno, que é un xogador un pouco máis alto, que o mellor sí que pode, con moi bo físico, moi reboteador, pero é verdad que as súas grandes fortalezas para min están en entrar forte a canasta, quero dicir, Xusto que non fai Junio. xusto, e de feito non é tan bo tirador de 3. Entón, preocúpame se xoga de 4 que nos convertamos nun equipo que colapse moito porque cerren hacia dentro e el perde esa potencia e posteando, sendo un 4 baixiño, non pode aproveitar o mesmo que si se Podese leva. poñer a F5 que sabe el xa. Claro, eso sí. Pero bueno, vai haber que facer un equilibrio. E é verdad que o temos visto tamén en Fuenlabrada xogar en algún momento 2, que eu recordo con, bueno, este equipo con Trimble, con Chitan, o 4 aberto, ten un claro. bote aceptable. Claro, eu creo que é un 3. Ahora, Sí, home, sí. é tan, Ser un alero. é tan convertible a un 4 como a un 2. Quero dicir, non é destos que digas, é un 3-4 claro. É máis 3 que outra cousa. Que pode facer parches? Sí, tamén os fixeron Vicedo e acabou converténdose nun 4. Tamén Tomás Esclave xogou uns sei. partidos ao 4. Sorpréndeme como que Non as vai mensaxes Non vai xogar o 2 nada. que Evidentemente, por circunstancias de... Podendo non vai facelo, obviamente. como que me sorprende un pouco as mensaxes que recibíamos da xente de Burgos, como que non rematou moi contento con A min a súa tempada en Burgos, xa o dixen, bueno, 10 con 4 puntos, 5 con 2 rebotes. moi malos porcentaxes. Moito, asumindo moito, 24 minutos cun 37% en tiros de campo, 23 en triples. Xogaba unha barbaridade este tipo. Tirou moito. Sí, tío. É verdad que é un tío que che sostén moi ben a defensa e que se pode aportar moito, pois eso, contra defensas que estén un pouco máis abertas e así, penetrando. Pero como se che pechen, creo que aí ten máis problemas. Ahora, si vemos a versión que vimos en Fuenlabrada, que a min me pareció un dos mellores xogadores desa plantilla que tiña moito jugón, creo que pode dar minutos de moita calidade. É certo que o resto da súa carreira a pasa en Brasil, ata 2019, está 9 temporadas seguidas xogando en Brasil, e logo vais un par de anos a Xapón a facer pasta. Pero bueno, chega como un xogador xa casi veterano, ¿no? Que ten 33 cumplidos, vai cumplir 34 durante a tempada. Adaptación á Liga Tena, ven de xogar, ven de ter ritmo. Eu creo que é unha fichaxe correcta, a que a priori debería dar para o que ven. Si ven po 3. Ahora hai que ver cal é a idea, porque agora empezan os melóns. E no posto de 4, sendo Un por lo que 5. estivemos lendo, un 4,5. O sea, eu creo que un 4,5 realmente Pero chega, todo o mundo que o controlaba un pouco dicía que se hai que mollarse máis 5. é un 5 que pode abrir. Sí. Entón, eu creo que ten un xogo bastante definido de 5, pero que ten esa facilidade. Pois o mellor é ese xogador un pouco que pode xogar o pick and pop e ser esa posición de 4, pero que vai ter que adaptarse ao 4. É dicir, non é un Blasevic que quixéramos reconvertir de un 5 a un 4, No, porque sí no, que ten rango, é dicir, é un xogador con
34% ou así. Esta última tempada ten É que é un difícil 34% en triples. F Aboguidi. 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 Avocado. F como é completo. Efemérida. No, espera, que Efemida. teño aquí. Efemina. Efemina. Efemina Aboguidi. Bueno, a ver, comparado con hubo que Chimamoneque, hubo Cuchu. Hubo Cuchu. Onde estará Chimamoneca? É que estreaste la... Fórase a Belgrado, ¿no? A Partizan. Pode ser, sí. No, o a Estrella Roja. A Estrella Roja fórase, creo. Bueno, o tema. F, Aboguidi, é un xogador de 2.07, que sí que é verdad que por altura pode estar un pouco máis no rango de ser un 4.5, pero moi atlético. O sea, un xogador destos espectaculares, moito mate, moito físico, pode ser incluso intimidador. O xogo de pés, piches algo? Ben, Bueno, ben. entón igual un 4 o sea, pode é un tocar os xogador huevos, rápido. Sí, Posteándolle. Claro, é o que che quero dicir. Eu creo que é un xogador que pode ser reconvertible, pero hai que dicir que sería a súa primeira experiencia, vamos a chamar profesional, ainda que agora xa estamos en ese tema de que NCAA e League xa están moito máis profesionalizadas, pero bueno, a súa primeira experiencia fora de aí. A ver, é o melón da plantilla. Exacto. É un do que se chamaba de toda a vida un prospect destos de hai xente que o colocaba a nivel Euroliga. Hai que velo. Quero dicir, é un xogador moi novo, 2001. 24 anos. Sí, quero dicir que ten todo o marxe do mundo para estoupar agora, que ten o seu contrapunto. Lesión grave con 15-16 anos, cando xa era moi explosivo, e outra lesión de rodilla en 2023. Que é verdad que este último ano xoga 44 partidos a 27 minutos por partido, polo cual, bueno, vendo unha tempada que a priori dá eso, pero coñecendo a mala sorte que ten obra con este tipo de fichaxes, un tío tan explosivo nunha liga que lle vai exixir físicamente, eu creo que moito máis do que podes exixir en ligas secundarias en Estados Unidos, pois hai que velo. Xogador que ten boa man, que ten boa sensibilidade para finalizar e que pode xogar por riba do aro. O cal, como 4, é un puntazo, pero hai que ver que se adapte ben a ese 4. Esta tempada sí que ten 34,6% en triplas, 13 puntos, 6,4 rebotes, o sea, moi bo reboteador. Carallo, como subiu unhas porcentaxes, non? Porque o ano anterior era Aí 18. vamos. Sí, que é verdad que eran 18 partidos, menos minutos, seguramente menos volume, pero bueno, 23 e 27 en previas. E este ano, pois, máis alá da tempada que fixo, estivo na Summer League xogando cos Denver Nuggets 3 partidos, xoga 10 con 3 minutos por partido, bueno, recordando que son a 24, e anota 7 puntos cun 43% en triples e 2,7 rebotes. Bueno, bien, quero dicir, é un melonazo. É un gran melón, sí. Bueno, Hai cousas destas que saen genial e outras que non. a mí parece menos melón que Stephens, por exemplo. Home, sí. Bueno, sí, pero xa estamos falando de outra liga. Sí. Sí. Entón, había que facer isto? Eu creo que sí. Quero dicir, ao final, vendo como están os presupostos, o complicado que está a fichar mercado cupos e que cada vez é máis complicado atraer talento, eu creo que tes que ter un melón destes. Ahora, vamos a traelo para ser un posto titular a priori. Sí, correcto. Aí é onde está o tema, que estos melóns a veces como xogadores de rotación poden ser tremendos e este vai ter que resultar, porque se non se adapta moito me temo que vamos ter que acudir ao mercado. A ver, Igual que, para dar algunha alegría a José tamén, para poder decir cortar constantemente. bueno, e poder decir rastreando en mercados. José está, Que parece- está deseando que salgan mal varios para decir cortar. Sí, bueno, Sí. Volveremos sí, ao e que haya cortar. partidos de pretemporada para decir cortar inmediatamente. Está deseando que chegue o 24, que é o primeiro partido. Eu creo que lle pode dar un segundo partido. Ata o segundo partido mellor dá tempo a cortar, pero sobre todo porque hai moitos que non van poder xogar os primeiros partidos de pretempada polas ventás, que hai que recordar eso. Hai que ser E despois artistas. chegan as dúas fichaxes no posto de pivot, que ven como cuarto cupo Alonso Faure, entendo que a facer de cuarto, quinto interior con Galán, pero aí andan, poucos minutos. Pero bueno, que é un xogador que é máis interesante, quero dicir, eu entendo que, bueno, pues está esa duda de traerlo dele, pero é un xogador... Sempre ten? tes que ter a un xogador así. Claro, cantos anos ten, dis? 22, non sei mucho ahora. No, ten máis. Ten 24 cumplidos. Pero é certo que é un xogador que
ten cousas, porque estuvo 4 anos na NCA, cando non era tan habitual irse, van a buscar, creo que ven de Valencia, se non me equivoco, de Canteira de Valencia, e un xogador que fai 2 tempadas, a terceira e a cuarta, se non me equivoco, ou a segunda e a terceira en NCA, con 23 e 20 minutos, con bastantes bons números, entre comillas, 9 puntos, 6 rebotes, 8 puntos, 5 con 6 rebotes. Bien, quero dicir que é un xogador que se formou ali, que eso ao final che dá, é un xogador que físicamente é potente, é interesante e que ven con 2 tempadas en Oviedo que eu creo que están un pouco infravaloradas. Quero dicir, un xogador que en 17 minutos, que non é moito, xogando casi todos os partidos con Oviedo, fai 7,7 puntos, 5 con 5 rebotes, con boas porcentaxes. Quero dicir que, vale, que non xogaba o equipo para él, o sea, por a configuración do Oviedo, pero creo que é un xogador que, tanto por tamaño como por tal, pode dar certos minutos. 5,5 rebotes en 17 minutos está bastante ben. Claro, quero dicir, creo que é un xogador serio. 50% en triples, Sí, non con gran volumen, é evidente, pero, bueno, eu creo que é un xogador que pode dar os seus minutos. Quero dicir, ten o corpo, eu creo que ten a intelixencia no xogo de, pois un pouco que decimos sempre, sabe as súas limitacións, sabe as súas fortalezas. Pode dar unha pequena rotación? Sí, non creo que veña para xogar aquí 12 minutos, pero mellor en hai problemas de faltas, non sei que tal, unha sabe. lesión de tal, oye, pode sair e darte Sí, os pero minutos que non e vai, crecer aquí. non vai descompensar. Claro, donde está Víctor cando se lle necesita para formar pivots? En Lugo. E vamos a disfrutar con Faure, o noso amigo Aboguidi. Acaba de subir a obra que Felipe está en Santiago. Esperando por Cousa que sabemos por Instagram de Barrueta xa desde fai un par de días. Sí, si tú queres saber o que pasa en Santiago, só tens que ver o Instagram de verdad. Barrueta. Moitísimo tempo xa aquí, non? Bueno, eu creo que fixo unhas mini vacacións e dixo, bueno, volvemos para casa. Que hai que ponerse... E Felipe tamén leva todo o verán aquí prácticamente. Sí. Son dos xogos que levan aquí casi todo o verán. E agora chega pues, a punta de lanza do xogo interior, punta de lanza bastante ancha. Joel Soriano, bello coñecido tamén da CB, paso curto, pero xogador moi interesante a priori, 26 anos recén cumplidos, non, 26 anos cumplidos. 2.05 marca aquí, que para ser un pivot. Eu lindo 0,8 por aí. Sí, eu tamén, por eso te digo, a mí pareceme que é un pouco máis grande, pero bueno. Ou 11. Non, creo que non é un pivot tan grande ou alto, pero ahora hai que decir que é un pivot tremendamente corpulento, tamén formado en NCAA, números escandalosos en St. John's, donde remata a súa formación con 15,2 puntos, 12 rebotes por partido. Que burrada. E a última tempada que xoga moito menos, 13,4 e 9,4. Sí, 2,08 di por aí. E despois de vir de Santeros da Aguada, donde está xogando ahora os playoff, que de feito se acaba de clasificar esta noite para xogar a final desos playoff, por lo cual vai chegar tarde a pretempada, ficha o Valencia Basket, que algo tes que ter, hai 2 anos para que Valencia xa no nivel no que está te fiche, cede no Zaragoza, donde é verdad que non resulta, e hai, bueno, pues un pouco de run coa súa actitude, que é un xogador que pasa un pouco, que non se involucra. Hai que dicir que Zaragoza leva 2 anos sendo un desastre a nivel xogadores molestos cos entrenadores, moito cambio de entrenador, pouca implicación e un caldo de cultivo que casi os remata descendendo este ano. Entón, bueno, o mellor non estaba... Faltou, ou seja, foi por un triple no último segundo. Claro, quero dicir que nesa tempada o mellor xogar en Zaragoza... Que triple, Cuidado. Ainda o vin outro día, dixen. Que burrada, que ojalá. burrada. Que triple non, que último minuto, non? Sí. Sí, que Era iban perdendo creo que 6 ou era un 8 último vai. Falta un minuto minuto, e medio, creo que de 7. Que burrada. Oxalá que te nos pasara eso, E despois vaise a primeira alemana tamén a rematar a tempada, xogando ali 16 partidos mellor aí. en Radio Panul, que fai 9,3 e 5,5 puntos e 5,1 rebotes en 18 minutos. É un xogador que, máis alá de telo visto algo en Zaragoza, que en Valencia sí que non xoga, é residual. Estou vendo ahora estes partidos en Puerto Rico. Mete medo, Claro, é un xogador que está coméndose a liga. É verdad que o nivel non vai ser o daqui, pero véselle físicamente moi ben, moi posto a punto. Falaban moito deso, Falaban de que en Zaragoza non o estaba. E esta serie de semifinais que ganan en 6, porque son ao mellor de 7, son 16,9 rebotes, 19-11, 32-5, 14-9, 32-16 Que unha burrada. e 23-10. Xogan para ele, tamén. No, No. o sea, eu Bueno. do que vin, é verdad que é un equipo que xoga moito a correr e penetrar, que teñen a Rigo Mendoza, de feito. Teñen tamén a Jacob Wiley, moi coñecido nesta liga.
E ao final sí que é certo que cando recibe dentro é moi difícil de parar. O sea, un xogador que é moi difícil de parar. Hai que trasladalo, este físico, a ACB e esperar que teña a maior implicación posible. Porque eu creo que sí que é verdad que eu creo que o maior interesado en que isto saia ben é el, porque creo que outro paso por ACB donde saias mal che pode cerrar moitas portas. Sí, vai che pechar moito. Entón, Quero dicir que é un tipo que mellor se dá un rendemento bo, pode rascar pode un dar contrato, un solto o ano que ven para Sí. un equipo que xogue. competición europea media alta. Quer decir, pode ter esa proxección. Ahora, vai estar na súa man e para nós é moi importante que rinda. Non é malo desde o tiro libre. É un xogador que recibe moitas faltas, ademais. Quer decir, ronda case sempre o 70% en tiros, que para ser un pivot tosco nos vale, ¿no? E despois un gran reboteador e intimidador. Felipe estuvo en torno a 50 no pasado, non? 50 e pouco. Sí, creo que sí. Agora, cousas que eu vexo un pouco máis negativas, esa falta, entre comillas, de centímetros, que só vai ser o único interior moi alto de Felipe, e con Soriano xenérame dudas moita a súa capacidade de movimento lateral para CB. É un pivot lento e que a veces peca un pouco de desentenderse da defensa, como que desconecta e de repente ves canastas moi fáciles de exteriores cando fan un mismatch con el. Como gran pega que pode haber. E con isto pechamos o repaso a nosa Con plantilla. isto ata de aquí acabouse o podcast, xa non facemos nada máis. Adiós. Veña, Gracias. Por min, Gracias con a isto todos. que acabas de dicir é que cortar a Soriano. Vale, perfecto. O sea, ata que non se mova mellor lateralmente, cortar. Sí. Vale. Xa temos a Felipe para eso. Bueno, Eso é verdade. quedamos entón con Cheldres como base, Como pivot. axudas o base entre Agada e Quintela, presuntamente, no 2 Barcelo e Brito, máis os minutos de Quintela e Agada que tamén poden facer aí. E Brito que igual fai algo de alero si fai Meindel algo Si Meindel fai de 4, 4. xusto. Vamos a ir correndo un pouco. Barrueta e Meindel como 4. Eso por rivales tamén a hora de Hombre. plantexar os partidos Sí, pero pode tamén- molestar. Pero tamén che pode molestar a ti ter que andar cambiando tanto de rol, aprender máis xogadas. Bueno, e despois Aboguidi Galán o 4, con Aboguidi podendo facer de 5, e a terna de pivots Soriano, Dos Anxos e Faure, comandados todos por Don Diego Epifanio. Como vedes a plantilla? Descompensada. Falta un base. Falta un base puro. Para min falta un base puro. E un 4 puro. Sí, e tampouco me vale decir, bueno, esperamos a Ule porque Ule tampouco é un base. Puro no. Pois xa está. Punto. Eu creo que temos moi ben cobertas as posicións de 2 e 3. Sinceramente, aínda que os dous sexan xogadores que teñen que dar o salto entre comillas, creo que está ben coberta. Menos Agada. Sí, nos Agada. Bueno, Pero bueno, que ten que consolidarse na liga. É dicir, son todos xogadores que teñen que consolidarse ou trasladar o seu nivel a esta liga. Creo que en xeral entre todos o 2 e o 3 vai quedar ben coberto. O 5 vai depender de Soriano, de que traslade o nivel que parece que pode dar aí, e despois o 1 e o 4 que van ser un pouco esos melóns de que vamos a necesitar que as dúas fichaxes rindan desde o primeiro momento. Eu non teño, E que non non haya teño problemas de lesións. dúbida que Childress vai funcionar ben. Teño Tamén máis o fixo dúbida- Washington. Sí, pero marchou logo. Pero este ano non xogamos BCL, entón Kobliar. a ver, a final a liga turca é unha liga de nivel. Sí, e Alemania, o sea, un tío que rendiu en dúas competicións serias. Vamos a deixalo aí. Pero bueno, vamos a quedarnos con ese tema de que non pille un resfriado e que non se esguince. é que o día que non poda xogar, que faz? Sabes? Por su querela, no, porque está cedido en Cultura Leonesa, en segunda fe. Boa sorte, por certo. Correcto. Que lle vaya ben. Cedido, moi ben. Ben Sí, sí. feito, así. Claro, hombre, a ver, eu creo que xa que le vas apostando por el tantos anos, darlle un marcha a ver si ese desarrollo lle permite seguir crecendo. Bueno, a quen tedes máis ganas de ver en SAR? Quen é o xogador que vos chama máis? Increíble. Bueno, que cosas pasan? Que? Nada, que, bueno, que xa vedes por aí que seguimos con algúns patrocinadores do ano pasado, deixamos por o ano pasado, pero confirmamos que xa Clean
Renovación. Así en directo, ¿sabes? ¡Pum! De locos. Ojo al vatio, renovatio. Así que, bueno, iremos por allí algún día a gravar. Habrá que... A ver se podemos repetir as entrevistas, que eso estaría guai. Eu creo que funcionou ben esta tempada e este ano. Grábase guai ali. Sí, a verdade que sí. Ten un chiringo bo. Moi contento. Meu pai, por exemplo, xa cambiou a luz con el. Buah, está Top. encantadísimo. Bueno, Aforrando els diners les diners, para pagar o abono, claro. para pagar os obradouros. Bueno, eso, a quen tedes máis ganas de ver en SAR? Quen é a fichaxe ou renovación que máis vos A chama min- a atención? Eu Childress. A mí o que máis me intriga é F. A ver, intriga... Sí. Eu creo que vai ser ese xogador de highlights que a mí me vai recordar un pouco, non é o mesmo prototipo de xogador, pero mellor ese motor que poida encender SAR tipo Deron Washington. O sea, véndolle highlights, dis, buf, este tipo aquí pode facer virguerías. Tamén pode romper o cruzado na primeira semana e decir, bueno, pues nada, hai que fichar. Pero... E logo tamén Soriano por as ganas que tiña José de comprarse a camiseta. Pois eu voume ir con Agada. Sí. Sí. O sea, creo que é un xogador que se lle damos un ecosistema bo, ten moito que ofrecer dentro. A ver. Bien, pregúntanos, xa vou mezclar aquí un pouco todo co tema de fichaxes e tal. Canto de primeiras opcións creedes que hai nas nosas fichaxes e canto de isto é o que podemos fichar? Home, eu creo que igual ningún foi primeira opción incluso, Diría que o único podría ser Childress igual. Bueno, e primeira opción sempre é complicado, non? Sí, Supoño que pero- sempre tiras ao máis alto posible. Bueno, creo que houve rumores de que se preguntou por dous argentinos a ver se viñan, Bursino e la Provítola. Roland Smith, quero decir, o sea, a ver. Si sonaron nomes potentes, pero non caeron. Bueno, a ver, eu creo que como todo, sendo un equipo de top 3-4 de presupostos por abaixo seguro na Liga, é complicado que vayas á primeira opción. É dicir, moi difícil, moi difícil. Ahora, o melón o mellor é algo que levas vixiando tempo. A F, non? Bueno, tamén non foron a Estados Unidos. Sí. Héctor Galán E Epi. Bueno, viaxeciño que ao final parece que De algo serviu? de algo serviu. Bueno, non sei. Vale, nada, isto xa falamos. Parece, e eu creo que estou bastante de acordo, que é un dos equipos máis físicos que lle podemos ver ao Obradoiro. O quinteto defensivo, cuidado, mete medo, E casi todos, quero dicir, eu creo que casi todos os xogadores, quitando Barcelo e o mellor Sergi, son xogadores que teñen un perfil, bueno, e Galán, son xogadores que teñen un perfil físico importante. E ser un equipo moi físico. Sí, quizás con poucas ameazas exterior, sobre todo desde o xogo interior, porque aí é onde se nos pode colapsar moito o tema, e hai quintetos que pode haber xogadores que teñan pánico a tirar de tres. Pero bueno, hai que ver cal é a idea de xogo de Epi deste ano, porque o ano pasado vimos que foi un equipo que quixo triturar desde a defensa e correr. Vamos a ver se este ano intentamos plantexar o mesmo e se os xogadores dan para iso, que aí está un pouco A tema. intensidade non se negocia. Eso esperamos que yo diga Soriano, para que non nos cheguen os comentarios desde Zaragoza, pois estou farto de ver que Flipas porque eu creo que xustamente creo que Epi é un tipo que é capaz de, con perfiles como igual o de Soriano, metelo no na dinámica na de dinámica hai que facer isto. hai que facer equipo, sabes? E hai que facer, espero que sexa capaz. É a Sabes nosa por qué? baza. Ten que xogar, creo que é un rollo máis, creo que tipo é un rollo máis psicolóxico de que non lle deron a situación, o seu rol. o seu rol para poder despegar, porque, joder, o sea, vale que os playoffs que está xogando non son ACB, obviamente, pero tío, non es manco se metes 32 puntos e colles 16 rebotes, No, hombre, no. que é unha burrada. Sí, sendo un 2-0-8, pois se é un 2-35, pois o mellor solo porque che caen xa sí. Claro. Aí vai un pouco o meu tema con Agada. Creo que en Lleida estuvo moi eclipsado por un tipo que para mí é dos mellores xogadores da Liga, e eu alucino que fora capaz de renovarlo Lleida como Bateman, que
é un amasador con un talento ofensivo tremendo, e o mellor Agada aquí pode asumir un rol distinto, sobre todo cando non este Childress, porque, bueno, creo que hai no punto de que temos a plantilla descompensada, que creo que en eso estamos de acordo todos, o mellor está descompensada a nivel posicións, pero está moito máis compensado que pensamos a nivel roles, non? Que falamos que para Epi é importante. Pois aí é que, onde vou eu. Claro, só Epi o sabe e tamén escoitaremos as súas valoracións do contento que está coa plantilla, supoño, a medida que vayamos tendo rodas de prensa. Pregúntanos tamén si creemos, dúas preguntas que eu creo que van relacionadas, si creemos que teremos que acudir ao mercado e donde vemos o equipo en febreiro. A ver, en xeral o do mercado teno moi claro, xente que sí. Pero, bueno, haberá que ver como salen os melóns, non? Temos plantilla de 13, Quer dicir, se ven Ule para xogar, a quen sentas? E este é outro tema. Aí, a volta de Ule vai a representar un problema porque temos 4 cupos, solo Sergi por fora, o que quere dicir que vas ter que sentar a un xogador que volvemos a entrar na dinámica de 2022-23 no, 23-24, perdón, de quen vai ser o descarte. Daquela será por 3 extras, neste caso vai máis ben porque entre Agada, Childress, Diogo, Barcelo, Meindel, Barrueta e Ule, un vai ter que quedar fora. Que cuidado, É que é difícil sentar a... Non é ningún xogador que digas claramente eres o xogador 13. Joder, pois como que nos gustan os descartes. Claro, é Que que é unha movida, porque... claro, non é como se me dis, va, Eu tes creo un xogador cupo que entra que é e moi tens que difícil- sentar a Galán claro, ou a Faure, sabes? Pero creo que é moi difícil de valorar agora. Hai que esperar... A ver como van saindo os Creo xogadores que... e tal. Quen nos fixo esa pregunta? Non sei, no. Vale, A pero ver, o que mellor- non la volva a facer en novembro. Pero o mellor o que hai que sentar é a Ule. Claro, no, bueno, a ver, Bueno, opción, claro. a ver como volve, que se recupere ben, coller o ritmo competitivo para CB non é tan fácil, quer decir, hai que verlo. E a ver como está o posto de base cuberto, está claro. É que se che están dando todos un nivelazo da hostia. Non podes sentaros. Non podes sentar a ninguén. Claro. Parecerá un tipo que ven de lesión. Se vamos cuartos. Claro, Xa casi para Copa del Rei. Aparte, a Ule podemos mandalo o U22 porque se lleve a cara de ser tan jovencito que igual chamaslle Kule Lundqvist e xa está. Irmán pequeno. Donde vemos o equipo? Bueno, a ver, eu creo que xa máis será desto. Donde vemos o equipo tanto en febreiro como a final de tempada? Eu, personalmente, tal e como estou vendo as plantillas do resto e como está de cara a Liga e como é o noso presuposto e todo, eu creo que hai que pensar que o lógico é estar nos últimos 4. Quer decir, depois todo o que veña, pues, ojalá, ¿no? Pero parece complicado ver por riba do posto 14. Pelexando aí... A ver, é o normal. Quer decir, unha liga, por moito que a Leve este crecendo moito, a ACB tamén está crecendo durante este tempo e os recén ascendidos coquetean co descenso no 95% dos casos ou, noutros casos, descenden moi directamente. Quero dicir, é irreal pensar que estamos por riba deso dos últimos Bueno, 4. estás a falar que bueno, que sí que o nivel de feito dos de arriba de Euroliga e tal está baixando un pouco porque desbandada de Valencia, desbandada de Barça e demais, desbandada do Madrid que está en pañais casi. Están todos en reconstrucción, Baskonia tamén, bueno. Entón, bueno, pero que os equipos de zona media sí que teñen unhas plantillas de que, claro, se vai a xogar BCL e tal, pois ir a Manresa, gañarlle a Manresa vai a ser moi complicado. Ir a San Pablo e gañarlle a San Pablo vai ser moi complicado. Esas son as realidades nas que temos que vivir, que xogar fora, gañar fora vai a ser moi difícil. E aquí está, eu creo que o tema que máis contentos podemos estar deste verán e que máis importante vai ser desta tempada son os máis de 5.000 abonados que temos. Que facemos 5.000 aplausos e que a xente o pasen por 2. Pois sí, Non, Total, igual que inesperado era que nos chegásemos á quinta tempada, igual de inesperado era chegar ás 5.000. Nunca tivemos tantos aficionados. Creo E que logo co rollo que obrou do Obradouro e non sei que Xusto, hostias. falamos o ano pasado na última
no último podcast chegaremos aos 5.000 e dixemos que era moi complicado e que firmaríamos poñernos en 4.500. Que burrada. Ahora, a resposta foi moi boa pese ao problema dos obradouros que houve, que hai que dicir que nós, porque estábamos de vacacións, Solucionouse pero nun día. sí, pero bueno, de primeiras foi complicado, entrou ese punto de ter que pagar un pouco de cartos antes, que o mellor xente que di, necesito esperar a fin de mes para... Quero dicir que eu pensei que se podía pesar, o precio foi, bueno, pues elevado, quero dicir, subiron os abonos moito con respecto, obviamente, ao ano pasado, lóxicamente, pero tamén suben prácticamente 100 euros, creo, xa falo ahora de memoria, con respecto ao último ano. Sí, Además, igual, Son igual iguales. 70, 80. Son iguales. Os No, precios son os mesmos. No, No. no, 100 euros máis, eu creo, casi seguro. 70-80, creo que eran. 99%, porque Sí, o sí, Soname miráramos. que eran iguais, No, Podes no, miralo, no, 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 pero 99% que era máis Dependerá... Sí, do sector, pero Sí. o mellor saiche a ti igual polo tema dos descontos. No, digo dos precios en xeral. No, era máis caro, sí. O repetiron moitas veces en roda de prensa, A min gusta de mirar máis os números que rodas de prensa. Non creo en eso, mira, é como quererte un podcast, míranos a nós. Pois xa non se pode ver porque non están disponibles. Como que non? No, sí, hombre, pero mira. A foto ten que andar por aí. Claro, hombre, campaña, precios, abono. Mira, seguro que se subiu por aquí. En imágenes, que es Google Imágenes é unha, mira, aquí estamos. Así es la campaña de abonados del Obradoiro en regreso. Eu teño a deste ano, busca todo 24-25. 22-23. No, 23-24, foi hai 3 anos, ¿no? E estamos na 26-27. 23-24. Sí, pero mira, aquí o abono máis barato general en fondo 3,49 e o máis caro en retrato central 705. Todo se xa dito que isto é precios para xente que se faga abonadas de cero, porque hai que contar Sí, con que... eso sí que subiu. Era como que se facía sobradouro e tal. Bueno, descontaban os 200 que Era tal. pagar antes. Sí, era pagar antes, que eso foi o que decía eu que podía contemplar un pouco máis tal, pero bueno, 2023, 2024 precios, que seguro que isto tamén anda por aquí, ao final. Mira, aquí está, los abonos de obra, aquí estamos. Ah, vale, sí. Xa os tes. Sí, estamos na mesma páxina, creo. Correcto, mira, 2,49 foron na 23-24 os de fondo e 3,49. 3,49, xusto. Pois son 100 euros máis e 605 a retráctil, 705, 100 euros máis. Que bueno, que despois lle quitas o 15% e o ser un pouco máis caro, pois quedan en 80 e pico euros máis. Ahora, aí entra tamén o tema de que son abonos que os ves así a bola pluma e son unha barbaridade. De feito, a min o que me xeraba dudas era cantos novos abonados pode haber, porque é verdad que non tendo ese 15% de descontos de ter renovado o ano anterior, outro 5 dos 5 anos consecutivos, ou de traer amigos, que vale, sí, se che levaba un amigo, tienes un 5% de desconto, pero máis o de asistencia, quer dicir que ao final non é raro que un aficionado de obra desde hai varios anos teña un 25% de desconto, que é moito, lógicamente, un cuarto do abono, pero bueno, que sí que son abonos caros. Que Sempre foron caros, a eso me refiro. Pero ten moito mérito ter chegado a 5.000 e eu creo que é moi importante que a xente se mentalice que volvemos a estar mirando hacia baixo e que hai que sacar partidos en casa de que o pabillón aprete, porque se volvemos ao plan aburguesados dos últimos anos da CB, somos carne de lep. Sí. E hai que volver a ser pois como era a Caldeira ou como é Barris North, agora en Lleida. É dicir, somos o xogador número 6 ou 13, según preferamos. 14. Ule, lo siento. 14. No, porque Ule si está no banquillo vai apretar menos que nós. Eu creo que ten que tirar moito e os que veñan novos teñen que entender. Tamén che digo, se metemos 5.000 e pico persoas todos os fines de semana, cuidado, aí podes apretar moito. Tes que Hai que volverse loco. Hai que descansar, que o que estamos facendo nós en vacacións Estamos para empezar a tempada e poñéndonos máis fortes Estás ainda descansando ti. para aplaudir. desto. Claro. Tú descansas a mente, o sea, é o máis importante. Tú nin eso. No. Joder, Simón necesita meterse un mes Eu que en un cubículo. Ten que ir a un sitio de esos Es que estás nos que divertido. Eu estás creo que calado. ahora mismo creo que estou mellor traballando, Simón necesita un retiro espiritual Buah. de esos de estar calado durante 3 días, No, sabes? E non falar con ninguén. encerralo un mes. en un No Tíbet, un deses. No, Ou en millor. en Bután ou un sitio destos. Eu creo que mellor en un polígono en Milladoiro, pero encerrado nun flotarium destas aguas, que tal? Unha nevera Non floto, con tío. agua. Fun un flotarium, tío, non floto. O sea, floto, Está gordo. pero non o suficiente, ao revés. Está flaco.
No, é porque Está con moita masa visceral. É por eso. Porque a grasa flota bastante guai, pero o músculo ten densidade tal. Bueno, o tema que non flotaba evidentemente, tamén flotou na auga normal, pero se me afundía a puta cara e non podía relajarme porque me entraba agua por la nariz e a boca. Cortar, Foi unha experiencia horrible. Que experiencia máis terrífica. Encima tiveches que pagar por iso, seguro. Espero que cho regalasen. Era destes spas Vales. que che traen un tratamiento. E tú dices, vou tratarme... Fora con Irene sobando como Dios, super relajada, eu tensísimo porque Me ahogo. o ano seguinte volvemos a ir e collí un masaje de cabeza. Non me la juego. Moito mellor. Razonable. O mellor necesitas un masaje de cabeza para desconectar, tío. Sí. Oye, regalamos un masaje de cabeza. Era cabeza e cuello. Sí, además está de cumbre dentro de pouco. Perfecto. Xusto antes de empezar a CB, Simón, tens que ir tal día... Vas a ir ti e vamos te mandar a José tamén, para ver se vos relaxades un pouco. Uf, Outro día que dixeches de regalarme por meu cumple, quen o dixo algo? Non me acordo. Non creo que era, creo que vou pasar o teu cumple este ano. pero era algo moi caro. No, pediches ti que che regalásemos un reloxo carísimo. Ah, sí. Non o pedín, dixe que o quería comprar e díxeme a alguén por o teu cumple, pero non, a ver, non. Non nos dá pa entre todos, Dixeron que sí. Bueno, a ver, Simón coñece moita xente. Eso Pedindo sí, 20 si euros nos a cada un. organizamos, sí. Invito a xente a unha cena e que paguen eles a cena, Claro. pero que tamén paguen un regalo. Claro, Agora perfecto. faixe moito eso. Ah, sí? Está listo, Vaya tiesos. Mira, Eso sí. como está a xente. Bueno, e despois falamos de pretempada. Xa temos datas prácticamente de todo, eu creo, que, se non me equivoco, martes 25 contra Leima en Vila García, entradas xa disponibles por 10 euros. Martes 20... E por que non vamos? Ninguén dixo que non fóramos ir. Non o temos comprado. Eu non estou. Entón, el non vai. Eu probablemente sí. Pero comprades que é un pabellón pequeno, Vila García. Teño que cerrar. Fonte Carmoa, si o. Eu fun, xa Non sei fun, se en Fonte Carmoa foi o que renovaron. Será, non? Creo Foi o que que sí, renovaron. creo Pois que entón sí. A máis grande que ten, joder. Pois entón sí. Despois, non está oficializado, pero sí que o lin nun periodista catalán que ten credibilidade e tamén o vin por alguén máis, Xixón. que en principio en Gijón o 29 deste mesmo mes vamos xogar contra a Juventud. Despois, Away. creo A que o ver. 29 non podo. O 25 sí, pero o 29 creo que non podo. 99%. A ver, a min cuadraríame moi ben, non teño nada que facer. Bueno, pois xa sabes. O mellor é a porta cerrada, Quer dicir, Que que se día non é? está... De semana. Creo que é un O 29 é sábado. Non creo que sexa porta cerrada, se é un sábado. Bueno, depende. Eu teño cosas, Eu non podo. Eu 100%. Buah, increíble. Voto moito de menos a miña Precisamente familia de Xixón. para poder ir ao Paredes de Coura. Ah, moi ben. Vamos... igual vamos ese fin de semana. Bueno, pois xa sabes. Xa que te vas perder o do martes, ten sentido que vayas o do sábado. Sí. E despois, Copa Galicia, que se vai disputar en Sar, 5 e 6 de setembro, o 11 e o 12, fin de semana seguinte, en Cestarrías, con Baskonia, Valencia e Alba de Berlín. Moi guapo eso, E, en principio, o 20 de setembro, última semana, contra Unicaja, que non se sabe donde, porque puxeron que se vai disputar un partido, puxo Unicaja, pero non vin si poñían donde, xa foi aí ao principio de verán. Entón, bueno, hai que ver. Entendo que será en Santiago por facer un partido de presentación ante o teu público. Molaba, non? Ou Porque metemos un no medio entre Unicaja e o principio de Liga. Non o sei. A Liga empeza o 26. Claro, 26, extrañaríame facer unha metade de semana tipo como ano pasado contra un equipo portugués, pero bueno, ata que non teñamos unha confirmación das datas, isto é o esbozo que hai de pretempada. O venres sabremos as datas e se debutamos en casa ou fora, e hai que empezar a preparar a Waze, así que o venres papel e boli. E podemos asegurar que Movistar vai votar todos os partidos? Eu non podo asegurar nada porque non son da cúpula de Movistar, pero espero que sí. Porque eu non teño Dazón. Bueno, Teño eu. Dazón Basket. Sí, teño CB. Joder, que que listo. táctico. Claro, Bien. pillaches o de Gezoña. Mira, estaba un día así... No, estaba un día así tonto e dixen, quiero todo. E non rayarme. E cogí todo. Fórmula Hostia. 1, Furbo que son moitos partidos, pero bueno. Como son els diners, Es diners. Pero era bastante boa oferta, conste, non era precio normal. Xa. Pero ainda así, sí, un pouco caro. Pero ao final, Eu en realidad non pago nada, creo que podría Podrías pagar. algo. Bueno, vamos vendo como sai eso e miramos. Sí, bastante. E la Liga Plus? Quen paga la Liga Plus? Non existe Simón non, xa, xa non pode. Simón este ano, aínda que se olvide de cancelala, non lle van cobrar. Eu devolvín a José
A parte proporcional. A parte proporcional. Eu voulle descontar a Simón que ainda non me apagou, morto de non hambre. te pagou? Pero seguro que no. Busca en Bizu. ¿Cómo encontró eso? ¿Sabías cuánto tiempo fue? No, tampouco tanto, porque isto podemos buscar no podcast cando non estaba pagado. A mediados de tempada non estaba pagado. Sí. No, medidas de temporada dixo e tivemos a mesma conversación. Seguro que no. E eu creo que no. Claro. Bueno, como moito hai un ano. Canto valía? Canto chegou? 25 euros? Algo así. 30, que máis dá? Un caipi. Pago unha cena. Un caipi. Non, un caipi. 2 caipis. Un caipi e un bocata de morcilla e chorizo. Messi. Ua, que Vale. rico. Perfecto. Teño fame, eh? Chubo, eres testigo deste momento. Sí, firmo, pero non podes facelo o primeiro día porque non estou para certificalo. Bueno. Perfecto, segundo entón. Bueno, e xa a última antes desta pausa de hidratación musical. Bien, o que falábamos de en que posición credes que andaremos e comparación cos rivais de abaixo, quen credes que pode estar peleando con nós. E eu creo que é bastante evidente que equipos andan aí con dudas, ¿no? Leima, evidentemente. Quero decir, A mí unha plantilla... O sea, non me gusta igual que a nosa. Está aí. O sea, Creo- é diferente, pero Sí, está... eu creo que está máis compensada, aínda que tamén teñen algún posto un pouco descompensado, sobre todo 4, que a mí me xera bastantes dudas. Bueno, está Radonjic, non? Sí, pero bueno, Bueno, dalle TVPS e cousas así. claro, Radonjic ven dese problema tal, Silins fichano como 4 e un 5 e despois Jacobo Díaz, que bueno, hai que ver un pouco, mellor un pelín máis aproveitable en ACB que Galán, pero tampouco, como Radonjic non saia, poden ter un problema, ou como teña un problema de lesión, porque encima é cupo. Claro, Cuidado. que estás dependendo moito nese punto. E tamén van a 4 cupos, que tamén como teñan un problema cos cupos, como... Xa. Sabes, que ao final eu creo que nós realmente quitando dos Anxos, Galán e Faure a priori deberían ser un pouco máis testimoniais e Sergi, ainda que este lesionado, ten xente que o cubre. Sí, eso é certo. Sabes, que ao final subes a un cupo do U22 que non xogue e podes gestionarte ben se non é Sí, eso- dos Anxos. eso E eu é creo que verdade, eles eso é teñen máis problemas, porque ao final Guillén Jou é un dos 2-3 que teñen e Radon sí que é moi protagonista. Que como teñen un problema con el, cuidado. Sí, Entón, bueno, correcto. a ver, é certo que van con Berge, Alonso Berge, Pacheco e Dida Cuevas o 1, que eu creo que a posición de base evidentemente está moito máis moi coberta coberta. que a nosa. Sí. Jorgensen e Dimsa o 2, que me parece que está un pelín menos coberta. Dimsa, eu creo que ven un pelín máis de capa caída e Jorgensen é o mesmo melón que podemos ter nós con Barcelo. O sea, a priori son un pouco extrapolables. Que creo que os dous se poden... Por físico podes adaptar mellor á liga, pero non sei. Eu creo que os dous se van a adaptar. Eu creo que certas entradas que facía máis Jorgensen que Barcelo de entrar a canasta vai costar máis en ACB. Lógico. Igual que a Barcelo lle vai costar máis romper a un xogador e tirar liberado. Quero decir, teñen que asumir que vai ser máis difícil e que van ter que subir un pouco o nivel, lógicamente. Ahora, a miña posición de 2, cos nosos 4 escoltas, eu quedo máis tranquilo. Creo que a podemos facer mellor. No 3, xogan con Melón, como Ulecas e Guillem Jou, que eu creo que me quedo máis tranquilo. Que é verdad que pode saírlles, pero eu quedome tranquilo con Barrueta, Meindel e con Brito podendo parchear en algún momento. Creo que tamén aí. Ese 4, no cal, aínda que non me gusta a súa posición, quedome máis tranquilo coa súa que coa nosa, lógicamente, cos seus problemas de si temos lesión en Radón, si que pode ser un drama, e si Silins non se adapta, porque aparte Carles Marco, creo que, igual que Epi ten un xogo moi particular, Carles Marco tamén, o sea, son moi marcados os dous, A ver, ¿no? que o que están dicindo que van xogar igual que o ano pasado. A min xogar así en ACB pareceme moi arriscado, verdade? O cementerio está cheo de valientes e precisamente hai xente que diz no, parece que non tal e de repente encaixa moi ben. Vámoslo ver nos primeiros partidos. É certo que realmente. tamén teñen un entrenador que non ten experiencia en ACB. Sí, pero bueno, tampouco Como tiña primeiro entrenador. tampouco tiña Gerard en cuenta e aí Cuidado. chegas. O sea, ao final hai que velos. E no 5 van con Condit, bello coñecido de Gran Canaria, e con un prospecto tamén curioso, creo que ucraniano, se non me equivoco, Dimitro Skapintsev, que falan del como unha especie de Pustoboy. Non lle vin moito, pero bueno, teñen un 5, eu creo que apañado. O sea, a posición pareceme que eles Sí, están un pouco a 5 máis está coxos. bastante cuberto. O sea, creo que o 1 e o 5 os levan, porque eu creo que Pacheco se vai a adaptar ben, sinceramente. sí. Creo que Berge ven de facer un temporada en Alemania, xa coñece tamén a cidade do clube, non vai ter problema. Creo que en 2-3
están por debaixo nosa, no 4 estamos os dous moi inseguros, e o 1 e o 5 van mellor cuberto eles. Son plantillas parecidas, confío en que Epi lle teña collida a medida tamén a Carles Marco e sexa capaz de coas pezas que renovamos dar un maior rendemento que eles, pero bueno, son un equipo que van a estar aí con nós, dá má sensación. Non vexo ningún moi favorito co outro. Despois está Andorra, que despois de pasalo moi mal o ano pasado e librar tamén moi xustiños ao final, cambia moito este ano, que é bastante raro, estamos acostumbrados, pero teñen 9 baixas con respecto ao ano pasado, o sea que realmente se quedan solo da plantilla do ano pasado Chumi Ortega, Rafa Luz, Aaron Best e, bueno, e o adestrador Zantabac, e fichan, bueno, pues a un bello coñecido da afección obradoirista como Cassius Robertson. Non estaba xogando Pusto Boi aí. Pusto Boi, sí, perdón, que non o vira, estaba abaixo, perdón. Que susto. E Pusto Boi. Que de feito sonou algo. Vamos. Bueno, sempre soa, se estás en ACB, Pusto Boi sempre soa. mentres este Raúl vai soar. O sea, isto é así. Pois quedanse Rafa Luz, Cassius Robertson e Pusto Boi, como vellos coñecidos. Rafa Luz. Sí. Rafa Luz, cuidado. E despois fichan moito melón, como adoita facer Andorra, pero bueno, a posición de 2 con Robertson, Kurik e Best creo que está máis que cuberta. Cuidado. Excesivamente cuberta, como a nosa. E para acompañar a Pusto Boi fichan a Radosevic, un ex-Euroliga, pero que ven... ¿Dónde están en Robertson ahora? Ainda Debe ter 33, 5 igual. diría eu. Solo. Sí, eu creo que sí. 4. Mírame aí tú, David, porfa. E despois, a duda que me genera é ese posto de 5, con Pusto Boi moi veterano e tendente a facer faltas cada vez físicamente un pouco máis vido a menos, e Radosevic, que sí que é un xogadorazo, que ven ahora de xogar en Italia, se non me equivoco esta última tempada, que estuvo efectivamente en Italia. Ten 32, sí. Pero bueno, un ex Bayern de Múnich, Dubai, Alba de Berlín, Milano, Ritas Vilnius, Zagreb, quero dicir, un trotamundos, pero claro, que tamén vai cumplir 37 este ano. Tes 2 pivots moi veteranos. Que van a ir un pouco afogados igual. Pois cos problemas de faltas de Pusto Boi, o mellor Radosevic vai ter que dar do de peito e rezar porque non teña moitos problemas, porque é verdad que é un xogador que desde nunca, o sea, nunca xogou máis de 23 minutos. Estas últimas 2 tempadas xogando na ABA e en Italia, que non son ligas de tan primeirísimo nivel. Sí que ten 32 Cassius, Sí, non? Pasa que tiña un par deles máis. Entón, bueno, despois sí que é certo que traen moito melón, como adoita facer, de moito xogador con puntos, e a ver como lle sai, moito descoñecido para a Liga. Non sei, dá a sensación de que Andorra está metendo menos pasta que outros anos. Pode ser. Creo que Zaragoza se escapa completamente, porque o equipo que montaron pareceme espectacular. O sea, Sí, está moi ben montado. O sea, é justamente o contrario. quero dicir, Meteron moitísimos cartos. un quinteto con Belhains, Jaworski o Holmesley o 2, Brusino de 3, Bloomberg o 4 e no 5 o Laseniu Virutis. O sea, Virutis que baixa de xogar Euroliga e irse a Zaragoza sin competición europea, unha cousa chamativa, e non é un xogador tan maior, o sea, de feito ven en plena madurez. Non sei, sorpréndeme moito. Creo que saínse das quinielas para descender, eu creo, Zaragoza, salvo que saia todo moi mal e teñen problemas de química, pero non parece. Lleida, que é o equipo que menos ten configurada a plantilla, si é certo que renovan o sea, continúan Bateman, Pauli e Jim, que son 3 xogadores moi importantes para eles, e desde aí con, creo que Adrián Rodríguez, Xurna e Diagne, que tamén siguen, e Mikel Sanz, o sea, teñen 7 xogadores que poden continuar. Refichan a Kurkuaz, que non me convence como pivote titular, non sei se Kuaz e Diagne, salvo que vayan traer outro 5, quedaseme un pouco corto como parella de 5. E fichan a Dani García, que sí que me parece un cupo moi aproveitable para un equipo de taba baixa, que ven de Murcia, ¿no? Dani García os últimos 2 anos xoga en Murcia. E sí, Darius Magui. Sí. Faltalles outro 2 para acompañar a Bateman e probablemente un interior máis. Hai que ver un pouco como pechan a plantilla, son os que máis tarde van. Burgos, eu creo que ten equipo para salvarse, pero hai que ver como compaxinan con competición europea. Pero é certo que fichan un base tremendo, como DJ Stewart, e tes a Samar como cupo, que tamén é moi aproveitable. Sí. O Vasohan e Chase Audich, que veñen tamén de xogar a CB, e son 2 xogadores tamén en principio con nivel. Dani Díez, que sigue como cupo, tamén parece un cupo correcto.
E despois refichan a Blasco Kankar despois de varios anos por Europa, que é un xogador de moito nivel. Sí que no 5 me generan máis dúdas con Rubén Guerrero como segundo pívot de momento e co Prívica, que o mellor é un pouco melón, pero bueno, eu creo que teñen xogadores para a priori estar un puntiño por riba nosa. Pode ser esa traga para a competición europea. Está ben equilibrada a plantilla esta. Parece. Ten boa pinta. Creo que lles falta unha fichaxe, se non me equivoco, e, bueno, Girona espectacular. O sea, fichan a Enguesan, que é un xogador que leva moitos anos sonando para CB, que en principio un pedazo de pivot, para compartir con Geben, que xa mo daban que modera a min morto de pivot de 3 titular. días. Creo que os seus cupos con Pep Busquets, Sergi Martínez e, se non me equivoco, Maric, tamén o outro 4 que xogador de formación, creo, se non me equivoco, e ficharon a Isaac Vázquez como terceiro base para que vaya crecendo, e despois faltalles un escolta que soa Yasel e hoxe sou O McClung, tipo este. o campeón de 3 veces de concurso de mates da NBA, que alterna G-League e NBA desde varias temporadas, que en principio tamén é un exterior que pode dar moito show. Eu teño dúdas do encaixe con Moncho. Medía un 80 e pico, non? Sí, sí. Creo que un base... Xérame máis dúdas ese que Yasel, O que pasa que Yasel xérame dúdas o encaixe con Moncho. Aí estamos. Pero Por creo que hai moito talento. Se nesa interesa era plantilla. baixiño tamén, non? Que? 83 ou... 86, creo, 87, se non me equivoco, faloche de memoria. E despois dos outros equipos que poidan estar abaixo, hombre, di tú que o Breo eu creo que fixo moi ben que a nos plantilla dera esa plantilla. en renovación, o sea, renovar a Mabra, a Francis Alonso, a Aranitovic, Andrić e Brankic, máis Saco se volve despois en novembro. Moi ben. Creo que facer as cousas moi ben, sobre todo para un equipo de abaixo non é nada fácil. Teño as dúdas. Con 83, Estafador, entonces, Chiles, hai que cortalo. Con esa altura, bases baixos, nada, olvídate. Un 83. Con 83. Cortar. Fixen a moita broma cando fichamos, que José estaba contento por fin por algo e dixenlle, no, moi bajito, para CB. Creo que Francis Alonso me parece moi complicado, tanto el como Andrić, que manteñan o nivel do ano pasado, que eu creo que estuvo por riba do seu nivel habitual, e pareceme complicado. Pero Brankovic, Aranitovic e Mabra son unha base moi boa, con despois varias fichaxes das que adoita facer o Breo que teñen moi boa pinta. Rasir Bolton, Tevin Brown e Anderson García, a nada que dous deses funcionen, que lles adoita pasar. O sea, non hai máis que ver os casos de Charlie Moore, Musa, Belhains... Non, unha locura. O sea, propoño un exemplo, o Rasir Bolton ven da primeira italiana 14 puntos por partido, 31 minutos. Sí. 3 con 4 rebotes, 4 con 2 Son asistencias. o prototipo de fichaxe que fai o Breo que lle sai ben. Moi ben. Só me generan dúdas aos cupos, porque é verdad que saen con Sí. con Eric, Josep Peris, Edgar Vicedo, Casibabu e Francis Alonso. Pero non tens que xogar con eles. No, Salvo con Francis Alonso. pero bueno, ao final baste a unha plantilla de 9 tíos, 10 cando volva Saco. Si non xogas con eles. Quero dicir, si Casibabu, Vicedo e Peris e Quintela non teñen minutos, vas a unha plantilla de 9-10 xogadores, que pode ir apurado se tens que xogar competición europea. Aí é Home, onde... algo xogarán, digo eu. Bueno, xa, pero a min xérame moitas, o sea, é o único que me xera duras da plantilla é Peris e Vicedo, sobre todo, porque me parece xente que, pois ella, está ben, pero sí. para CB, BCL, tamén hai que ver que pasa se pasan a previa ou non de BCL. Claro. Porque como non pasan a previa de BCL, igual Cortar un- hai abuelas. Nunca Espero xogar que no, espero que no. Sinceramente, Eso non é común, Non é común, hai que Porque dicir, hai que ser paleto histórico para pensar que ten máis reflejo BCL que ACB. tobaco histórico, dirías. Tobaco histórico, subnormal. A ver, eu creo que non, porque tú fíxate que Breo leva todas estas tempadas sin xogar a Europa e non tuvo Sí, problemas sí, desto. eso é certo. Quer dizer, eu creo que tamén fichas un pouco... Non falaba por Breo, o sea, polo equipo en sí, falaba por Sinceramente, creo que algo que só nos pasou a nós e seguramente Que porque asco, porque nos atopamos a un tipo particular e que non encaixou aparte en outras cousas. De feito, estaba vendo agora os seus equipos últimamente un puto trotamundos. Non aguanta un ano nun equipo. Vai un lado para outro. Un tío moi especial. Xa nos Sí. comentaron que tuvo problemas de adaptación desde a casa, tal, que era un tío moi tiquismiquis. Pero bueno. Bueno, E despois pois, eu creo que o resto envexa máxima, O sea, está
Manresa, que eu creo que xa está consolidado como un equipo de media tabla, que é verdad que teñen 11 fichaxes e a duda de Oriola, que non sei se lle renovará ao final porque está sonando ahora para Tenerife, pero só sigue Ferran Basas, pero é certo que sempre Piero Oriola pon aquí renovación. Sí, pero hoxe escoitei que sonaba para Tenerife, o sea que debe estar aí. Quen é Hugo Benítez? Ficharon o ano pasado, base francés, que te estuvo lesionado casi todo o ano. Vale. Pero é verdad que van con Rafa Villar, que me parece unha fichaxe moi interesante como cupo o base. Eric Vila para cerrar, e Rodrigo Sane, que creo que o cederon, se non me equivoco, para Lep, creo, ou xa me estou fumando, pero é verdad que son o prototipo de equipo que tamén sempre ficha ben. Colby Jones ten un pintón, non sei, eu creo que non entran nas quinielas. Podían cedernos un base, porque teñen 4. Sí, claro. Podían cedernos a Rafa Villar. Intentouse. Sí, ou a pero Ferran Basas. complicado. Bueno, Eu creo que xa, porque Bilbao xa tamén creo que está noutra. Aínda que non me encanta o seu mercado, e creo que baixan un pouco as prestacións con respecto ao ano pasado, hai que recordar que o ano pasado se meten en playoff. E creo que van a estar máis cerca de media tabla, pero non os vexo abaixo, sinceramente. bueno, pois Así que as realmente quinielas danos últimos ou penúltimos, así que eu creo que vamos a estar moi cerca con Leima, e si é certo que eu a Andorra non os poño moi por riba nosa. E hai que ver como pechan a plantilla Lleida e como pagan Burgos e Breo a competición europea se a teñen. Creo que son os equipos cos que podes Burgos sí, estar Burgos loitando. sí, ¿no? Sí, Burgos sí, pero digo, Breo se a ten. Creo que son os 6 cos que podes ter algún tipo de xogo con eles a priori. pois Estamos a entre pelexar. os 3 de abaixo a priori, Sí. creo eu. Sí. Pero, bueno, ser o terceiro de abaixo é un éxito. Firmo, onde hai que firmar? Isto é o que hai que entender, quero dicir, non é o mesmo levar 14 tempadas seguidas que ser recén ascendido, e hai que volver a coller esa dinámica, ese carro de ACB, e hai que celebrar unha salvación se hai, como se fora o máis grande, como se fora ganar un título. Eu creo que esa a lectura deste ano. Non sei se vos parece igual, entendo que sí, non? Sí. Sobre todo complicado que está sendo facer a plantilla, todas as historias. Correcto. Unha salvación por unha canasta que se mete de cabeza no última décima. Hostia, verdad. Xa me olvidara deso. O sea, Don reloj en Fuenlabrada. Bueno, David, que ilumínanos musicalmente, por favor. Bueno, a verdade é que tivemos un xullo ben Ben musical. musical. Aquí o amigo Carlos e máis eu estivemos na Belgique, Rastreando mercado. rastreando mercados. Fomos ao Rock Werchter, un festival que leva facéndose non sei cantos anos, 30, 40, por aí. si era unha burrada, sí. Dixera soando era unha burrada. Casi tantos como tú sendo capitán do Obradoiro. máis Casi. de eso, porque o Paredes leva 32, 33, este era máis antigo. Sí, pois leva a hostia de anos facéndose. 1974. Unha burrada. O sea, leva 52 anos. Unha burrada. Recuperei. Sí, é certo que me comentara alguén no festival, durante o festival, que fai 2 anos foi o 50 aniversario, que foi unha merda. Porque foi moita xente. Bueno, destos super vega eventos moi guapos, vimos Demasiados grupos igual 10 grupos por día, unha cousa así, de concertos. Igual algo menos, pero Sí, por aí, pero por denso. aí. 6-7 igual. 6-7, pero suficiente. Sí, sí, sí. É verdade que Saturado, moi ben. 6-7 conciertos que lle fas caso a tope Sí. ou bastante caso tal en un día. Cuidado. Saturatio, Sí. Son. E logo bo é que tiñan un sitio de birra belga que che poñían a birra en cristal. Eso estaba moi ben, Para romper na cabeza de algún retrasado, que guai. Non podía podía sair sair non podía con, sacar con de- os vasos. Xa estamos en contra da violencia, de verdade, esta moda. No, só da violencia con cristal, del resto de violencia non decían nada. Entón, o que vou decir é que o festival moi guai, pero o mellor era un escenario pequecho onde meteron a todos os gañáns Meo, ¿no? Nest. A neste, O verdad? Nest. Onde meteron a todas as bandas inglesas locas, un montón de xente, vamos, pogo a saco. Pasaron por ali de Rapans, por a decir, en plan, creamos nosotros o pogo, xa podes facer pogos. No, creo que foi o periodista da Voz de Galicia. Creo, Mima, que dano fai o verán para inventarse noticias, unha cousa. Eso sí que paleta de histórica tamén. Sí, que. Bueno, eu Díxome Álvaro, o irmán de Sara, que os inventou Sex Pistols. Sí, claro.
Pouco Sí. Pistols. Hai un documental sobre iso. De feito. Ah, bien. Sí. Podedelo ver. Sí. Está guai, Está guai. Como os ambientes, como se xeraron os ambientes e por que acabou sendo así e tal. A historia sobre como se formou e por que se formou todo iso mola. Culpa de Vivicius. Sí. Estaba loco, Eso sí que está loco. Está loco. Bueno, tú tá loco. e o último día, foi o último día, non? Penúltimo. Penúltimo. Vimos a un grupo que se chama The Raytons, que recórdame moito pois a... Bueno, un pouco máis locos, non? Pero os primeiros Os mondos Arctic, árticos. un pouco os Arctic e tal, pero moi guai. E o pasamos de locos, lo concerto, a verdade que foi espectacular. Eran solo pogos con xente de 1,95 para arriba. Buah. Que había un pavo que podía ser xogador de baloncesto que iba cunha mochila con líquido metido, tío. Estaba ali quieto mirando o concerto, meteuse un par de veces, era imposible de movelo, pero claro, a min sacábame 3 cabezas, sabes? E Sí, ali me metín eu. O tipo creo que se deu conta de que ganaba demasiado pouco e dixo, bueno, vou deixar que xoguen os nenos porque no... Nah, espectacular. Entón vou poñer unha canción deles, non recordo o evento ben que pasamos. E vai ser On the Back Burner, que é a canción que con máis escoitas seguramente que teñen. Seguramente. Más Más que Red Smoke. Sí, Está 48 a 13. Estafadores. Bastante máis. Estafadores. Entón, bueno, así para comezar o verán, se tedes un ratiño na praia, poñedes The Raytons, que están moi guapos. E aí va, On the Back Burner. Alright, have you seen those lads? There's a brand new band in town. They're alright, but they're not that good. Don't know what the hype's about. See me, I could have made it big. I mean, I really could have been someone. I got a mate named Dave who moved to Spain. He could have had me on Radio 1. I'm telling you. See me, I could have made it big, but you live with the choice you choose. The signal's shit, but I'll show you later. Nearly got me 1 million views. He had to call it quits cause he had 2 kids, so the dream went on a back burner. And everybody around here's got a cousin or a mate who's best friends with Alex Turner. I'm telling ya. Don't believe the hype. I'm a local hero at the open mic. I got songs that I writ myself. But there ain't many here and I need more beer. Come and watch me at 10:30. Cause they all go mad for the songs I sing. They all know that I should have took off. But when he gets on stage and he starts to play, it's guaranteed that they'll all fuck off. I'm telling ya. Don't believe the hype. Don't believe the hype. Chan, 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 chan. Bueno, pues moi guapos, Bailonga. Supoño... Sí que é. Pogonga, incluso. Pogonga. Incluso diría pogonga. Bueno, gústame moito isto porque avanzamos tanto que casi Que non nos nos quedan queda? preguntas. Ah, moi ben. Dúas preguntas tontorronas, que un pouco eso. Quen credes que vai ser o segundo base, se Agada ou Sergi? Que xa demos unha pincelada. Eu creo que vai ser Sergi. Sergi. Probablemente. Vale, bien. Bueno, dignos tamén que este ano imos ter que traballar que vamos ter que traballar máis. O sea, como amenaza. Vamos ter que traballar máis que 24 podcast, que si entrevistas, que si rodas de prensa, que si aways. Vamos, vou pedir unha excedencia no meu traballo para poder facer este. Pero bueno, no, dínolo porque ahora temos competencia. Certo. Hostia, pero entón teremos que traballar menos. Podemos repartir o esforzo. É xusto. Unha semana un, unha semana outro. Hostia, Así xa non o temos que facer. Eu creo que Para non facer solo aways ou tal, podemos facer 2-2. Perdón. Para non facer un sempre aways e outro sempre en casa. Cada seguidos dous. cada uno. Claro. 2 seguidos cada uno. Vale, Bueno, vale. Negociamos.
Sí, en plan, mira, Pa estes mí, 15 días quero descansar. Traballar menos parece de puta madre. Claro, é que eu creo que están pensando que se temos competencia temos que traballar máis para ser os millores. Nós non viñamos aquí a ser os millores, viñamos a ser os peores. O sea, que pasa que antes Sempre éramos- quixemos ser os peores. Antes éramoslo. Non había ninguén competir, o sea que... É certo. Sempre Ahora éramos a ver. os mellores e os peores, Claro, a vez. ahora vamos depender tamén dos rapaces do The Fucking Rules, un podcast que nos, pues, oye, agradecemos a competencia e creemos que bo por obra, que canto máis movimento haya, pues, máis vamos a generar afición e tal, así que solles podemos desexar sorte, que lles vaya moi ben e que lle rompan tanto a cabeza a xente como a nós para que se volvan máis enérxicos no pabillón, cos aways e E todo cuidado cos audios que dan moito problema. Ah, eso. O son na son. grabación. Pero bueno, eles o fan online, entón é máis fácil. Claro, tú estiveches indo a festivais de música para ver un pouco- Para controlar, Claro, para controlar. efectivamente. E despois, que me gustou bastante isto, que non é unha pregunta, pero dice, estaría bastante guai que comparásemos con que estamos tan negativos comparar con plantillas anteriores do obra, de saída. Entón, pareceme razoable comparala coa última de ACB, que é funesta, sí. a resolución. Entón, que vos parece mellor? Claro, eu, en plantillas, bueno, si isto me deixase... Ve el anuncio para... Pero que estafa esta? Como ve el anuncio para continuar? Vai estafadores estos de Pro Bowlers. Ahora xa sí. Vale. Entón, plantillas históricas... Igual que as paletadas. Total. Pero por que me pongo isto? No, quero mirar, espérate. Plantilla Obradoiro 2023-2024. A ver se aquí me deixei ir, concho. Vale. Aquí teño. Bien. Bases. Faláramos eso de que saímos con Eric Washington, Fernando Zurbriggen e Paul Figueras. Despois, escoltas Jordan Howard, Rigo Mendoza, Lesionado no primeiro partido. sí, aleros Thomas Scrap, Álvaro Muñoz e Tres Tinkel, que viña a facer de 4 con Alex Suárez, Dragan Bender. No. Isto está mal, obvio. foi ano anterior. Sí, Alex Suárez e Tres Tinkel o 4. Porque empezou a temporada que decían que ainda estaba en plantilla. Certo, Claro, por sí, eso sí. aparece, vale. Bien, e o 5, Blasevic, Guerrero e Pustoboy, que todos sabemos como rematamos. A ver, o 4 aí é tétrico, Son Tres Tinker Suki, e Suki. si Timma facendo de 4 sendo un 3 e Blasevic facendo de Bueno, 4 claro, sendo un 5. cando Ah, chegou pero Tima Tima... chegou, Ajá. claro. Dixen Timma, perdón, Tinkel. El Tima chegou ao final. Claro. Pero do comenzo... Sí, pero de Sí, comezo, outro Giannis. claro, tamén chegaron Dodson, claro, se poñemos a Dodson en O ecuación, 3 non me importa, porque como Scrap podía xogar 40 minutos, pois sí, daba con un pouco Muñoz iba igual. ben, E logo o 2... Jordanic, porque se lesionou Mendoza, entón foi un drama, estuvo todo o rato Jordanic como escolta. Sí, Bueno, veo Rocco Batzin a cubrilo. pero é que claro. Bueno, Batsin fixo bastante decente para Sí, mí. sí. Bueno, facía mellor que Jordan. Creo que a priori Moitísimo mellor. o base ben, O escolta moito peor, o escolta mal. o aleiro un poquinho mellor solo porque o nivel de escrave é escandaloso. No, diría, pero está moi pouco compensado. Pero non fai falta, se xoga 35 minutos escrave non necesitas compensalo. O 4 está aí, O 4 creo que é mellor este ano. que é mellor este ano. Joder. Quen serán Alex Suárez e? Tres Tinker. Suki versus Galán. E Blasevich parchando 4 veces. Tamén, o sea, é que este non sabemos como E vai despois salir, pero... dous tíos que veñen a parchar que é o mesmo que Meindl. Seguramente eu creo que pode parchear mellor que Pasa Tinker que da Alex pivot. Suárez Sí. fixo un ano... Sí, tétrico. E Blasevic que non estaba preparado, que eu creo que a nada que a Boguidi se adapte un pouco mellor que el de primeiras e ten tiro exterior. Quero dicir, a priori, sí. E logo o 5, a ver, é certo que claro, pensas en Blasevich como está agora, pero non tens que pensar en Blasevich como Ese, viña aquí. claro. Sí, fixo unha primeira parte de temporada moi flojilla, unha segunda un poquinho mellor. Creo que para mí Dos Anxos Para e ti. Pustoboy dame o mesmo nivel, parecido. Non vexo... No. Para mí aquí, para mí, É mellor pusto. moito mellor, Café para cafeteros aí Que eu non creo. aguanto. Bueno, xa, pero non se trata de filias ou fobias, quero decir, creo que creo que o nivel é claramente moi superior de Pustoboy con Dos Anxos, creo, a los contratos, a los números me remito, Home, que sí, claro, pero pero bueno. é que é un tipo de xogador que non me gusta. Dame inseguridade. E despois, Porque é indolente. comparado coa penúltima, que é unha tempada na que quedamos 11º, A ver, aquí é donde me chirría un poquinho máis a tempada con un presuposto maior. Bases:
Leo Westerman, Phil Scrap de 1-2 e Fer Zurbriggen de terceiro base. Escoltas, vale, Marcus Page, que non chega casi a xogar, polo cual se ficha Cassius Robertson. Vamos a asumir que a tempada foi con Robertson, non? Sí, Page non xogou nada. Correcto. Xogou un partido ou dous, ou algo así. 5, non sei, non me pongo aquí, non chega a ver, pero moi pouco, sí, 2 ou 3 partidos. E David Walker, que tamén tuvo problemas de lesión, con outra vez Thomas Scrap e Álvaro Muñoz o 3, con Vicedo, podendo facer foi a temporada que xoga máis de 4 pola lesión de Bender, pero empeza como un 3. E despois Suki Bender de Alapions. Claro, é que... E por dentro Blasevic Guerrero. Sí, é que Bender viña a xogar de 4 e de 5. Claro. E xogaba minutos o 5 tamén. E claro, o problema foi que... Despois volveu Mañai. Os primeiros que... Cantos partidos gañamos ao principio da temporada ata que se lesionou Bender. Vendo así tampouco parece plantilla para cada un décimos, eh? No, o que pasa é que gañamos chegamos a moitos partidos entre 1 e 5 puntos, pero Sí. é certo que estás falando os dous Scrap en moi bon nivel. Sí. Westerman, que pese a non dar entre comillas o que se esperaba, sigue sendo un base que te xoga moito. Vicedo deu un temporadón ese ano, xogando tanto 3 como 4, e Bender é que foi escandaloso. Claro, despois chega o problema de Mañai, que foi o apaño foi Mañai 3 meses despois, pero bueno, 3 meses, foron 4, decembro creo que chega en marzo, xusto despois Chega en marzo. 3 meses. Bueno, Pero bueno, estafador. sí, bueno, vamos. Pedindo comida a 6 da tarde. Estafador absoluto. Entón, bueno, eu creo que aí sí que se ve unha plantilla que tiña máis posibilidades e era menos. Está máis compensada. Sí, pero tes un melón de Bender que che saliu mal ao final, O que pasa que che deu moitas victorias ao principio. A ver, pero o melón de Bender non era un melón de nivel. No. Claro, que hai que recordar que é un top 5 draft NBA. Que sí. Claro, prefiro traerme o mellor un melón. Hai que recordar que F leva 2 lesións graves e non está ni drafteado na NBA. Quer dizer, é un melón de outro estilo. E obviamente hoxe en día non podes apostar por un ex top 5 de draft de NBA. Salvo que este morto de 5 días e con 45 anos. Pero varía tamén, Sí. Pero é unha sensación que teño é que por primeira vez descuidamos moito a base. Porque fíxate que na anterior, por exemplo, sai Brydon Hobbs como base titular, outra vez con Zurbriggen e Phil Scrap podendo parchear o un. Quer decir, que había 2 bases e un posible parche. Tío, o que volvo a non entender é porque cando perdemos a Washington non se trae un base... Sí, a Coble. Porque estaba traballando Eduardo Pascual na dirección do equipo. Claro, pero en teoría con Washington tienes que tener unha pasta que volve para dentro, ¿no? Un suelo que te aforras. Sí, pero supoño que o problema era fichar a esas alturas de tempada, porque aí pegas unha espantada e os que non teñen contrato non son de nivel e os que teñen contrato, se son xente seria, non se vai a ir. Eso sí. Que burrado de Dragan Bender, E estou vendo 17 de valoración e de media. A tempada anterior é unha coña, pero no 5 tiñamos a Virutis e a Henry Ellenson. Cuidado, Ellenson, chaval. Ellenson, pecho frío. Fixo unha temporada moi floja, Ellenson, ¿no? Sí, 10 de valoración de media. O sea, fixo unha temporada moi frouxa, probablemente pouco esperábamos del, pero bueno. Porque fixo despois en outros equipos. Efectivamente, 11,1 puntos, 5 rebotes e cunha partido espectacular contra a Juventud que nos salva. O sea, menos do que esperábamos e moi desesperante a veces e sobre todo moi mal en tiro de 3 para o que esperábamos, pero bueno. Creo que a plantilla podría ser mellor que a do último ano do descenso e peor que as anteriores. Bueno, creo que estamos en ese punto. Hai que Ahora, a loitar. hai que loitar e moito. O entrenador é diferente tamén. Correcto. Eso fai moito. Bueno, quedamos emplazados a vernos máis este verán. Entendo que a finais de agosto, un par de partidos sí, cando xa haya un par de partidos de pretemporada, comentaremos tamén o Paredes de Coura. O Paredes de Coura. Porque coñecemos tan pouco que non podemos comentar. É certo. O sea, é como comentar a plantilla de un equipo de Italia. Non conozco, non sei. Así que nada, vamos a experimentar e logo volvemos e comentamos. Non vos desesperedes moito, disfrutade da pretempada, tranquilos, que estamos aínda en agosto. Hai que ficar confiantes. Diogo ainda vai volver coa selección e vai volver en un rol reencarnado Kobe Bryant. Sí, Diogo non colles helicópteros. Beixiños. Perdón, non hai partidos. Da igual, hai que facelo sempre. Ok, tamén fillamos no Paredes. Que increíble. Hasta de galo.
Beixiños. Beixiños. Abraziños. Abraciños. Soy muy bueno.